Vale. Moi ben, pois moi boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo a sesión ordinaria do Pleno correspondente hoxe 30 de xaneiro de 2025. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión, que foi a do 30 de decembro de 2024. Se non hai ningún comentario ao respecto, dámoslo aprobado por unanimidade. Ben, dámoslo aprobado por unanimidade, grazas. Segundo punto na orde do día, da acción de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, que tiveron todos os grupos acceso, gracias. E o terceiro punto é toma de coñecemento da renuncia de concelleiro, que tiveron tamén acceso ao expediente, grazas. Pasamos ao punto cuarto, que é resolución das alegacións e aprobación definitiva da relación de postos de traballo, previa declaración de urxencia, non? Hai que declarar urxencia, secretario. Vale, entonces, si lles parece, en primeiro lugar, facemos a votación da urxencia para incorporar este punto. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Non hai abstencións. Ben, queda polo tanto aprobada e declara a urxencia. Introdúcese o punto na orde do día. Señor secretario, ten a palabra. Visto o informe emitido pola empresa EOSA, redactora da relación de posto de traballo, que incorpórase como motivación ao presente acordo, aos efectos previstos no artigo 88.6 da Lei 39/2015, acórdase estimar parcialmente as seguintes alegacións por os motivos expostos no informe emitido pola empresa redactora EOSA, María Teresa Rivela Martínez, con registro de entrada 4 e 3 de xaneiro de 2025, Beatriz Domínguez Endón, con número de registro de entrada 5 de 3 de enero de 2025, Francisco José Muñiz Ferro, con número de registro de entrada de 7 de enero de 2025. Desestimar as seguintes alegacións por os motivos expostos no informe emitido pola empresa redactora EOSA, Inés Vázquez Veiga, Mercedes Milagrosa García, Begoña Regui García, Marina Sánchez Díaz, Laura Rodríguez González, Buna Carrillo Costa, Amadeo Neira García, María Teresa Rodríguez Vázquez, José Iván Martínez Arias. Corregir a errata detectada no técnico do Departamento de Promoción de Emprego, sustituindo o técnico medio por técnico superior. Aprobar definitivamente a relación de postos de traballo coas modificacións derivadas das alegacións estimadas. Publicar íntegramente a relación no boletín oficial da provincia, na sede electrónica do Concello. Remitir unha copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Administración Xeral da Comunidade Autónoma. A palabra Ribeiro en común. Ben, boa tarde a todos, a todas as que nos sigan na casa, a única persoa que hoxe está aquí. Ben, nos abstuvémonos e explicamos o sentido do voto, a abstención, entre outras cousas porque non nos parece moi procedimental un documento tan importante que suceder o que sucedeu, non? Agradecer aos traballadores, aos funcionarios que evidentemente leva todo o traballo, pero o goberno ten que actuar de outra maneira desde o noso punto de vista e debe entregar un documento que é bastante máis grande do que inicialmente se nos iba advertindo no pleno de novembro e nos atopamos con un feixe de alegacións de traballadores, como por certo se advertía naquel pleno os grupos da oposición, e evidentemente creo que entregar o informe con tan pouco tempo e incluso as propias alegacións que non se dictamine algo tan importante, bueno, podemos entender pois esas eventualidades que xa se esgrimiron nas comisións informativas de que a técnica estaba enferma e todo isto, pero, bueno, creo que non é o pertinente. A min chamaba a atención especialmente que para nestes anos, tanto na oposición como no goberno, a experiencia dime que calquer movimento, calquer cambio, calquer pequeno ou grande nun posto de traballo dun funcionario, dun traballador municipal, había que facer unha burocracia extensa, había que facer varios informes, aquí non hai ningún informe xurídico vinculante, e isto é importante, e xa vou ao grao, é dicir, nós evidentemente, o dixemos en novembro,
de que pedíamos máis tempo para os grupos, pero tamén pedíamos máis tempo para os propios traballadores. Algúns, incluso, que se queixaron, non chegaron a presentar a alegación, por certo, supoño que se lle explicaría mellor despois, e outros que sí se queixaban, presentaron alegacións, non? Entonces, nós o que advertimos, e creo que todos os grupos da oposición, é que o alcalde no pleno aquel dixo que había consenso total, que nos estábamos prácticamente a criticar e a inventar críticas, e a realidade é que nos atopamos con non poucas alegacións. E o que é tamén importante, por certo, e o que tamén é importante, no propio pleno anterior, decembro, o alcalde dixo que non nos preocupáramos polas alegacións porque estaban consensuadas. Está recollido en acta, me tomei a molestia de revisar a acta, está recollido en acta. Entón, agora nos atopamos que solo dous sectores, cultura e policía local, parcialmente son admitidas esas alegacións. O resto das alegacións, bastantes, por certo, están non admitidas. E unha última apreciación para a primeira ronda, que tamén me parece importante, porque fomos detectando, ruido en común, ao falar con traballadores, que a excusa era que este informe da empresa redactora, que fai o seu traballo e seguramente está bastante ben feito, evidentemente os que teñen responsabilidade de goberno, e en especial o alcalde, non por focalizar a responsabilidade en él, sino que é así o recolle a toda a normativa, constantemente recurría a responsabilidade, non é que isto o día a empresa, non é que o día a empresa. En primeiro lugar, non fai falta ser un xurídico para saber que a potestade do alcalde non é dunha empresa externa, non o é. Os seus informes non son vinculantes, pero que ademais non é que o diga a normativa vixente, é que o diga a propia empresa no seu informe, basta con lelo, non? Donde di constantemente procede recomendar a desestimación. Insisto, literalmente é o que di o informe da empresa. Procede recomendar a desestimación. Isto significa que, para ben ou para mal, quen estima ou desestima é o propio alcalde. Insisto, para ben tamén, que hai algunhas que se estiman. Algo que, por certo, nos exemplificamos no pleno de novembro en dúas. E quero pechar esta primeira quenda dicindo que, bueno, se agradece que parcialmente se aceptaran as que nos mencionábamos en novembro. Pero hai outras que aos grupos non se lles explica o porqué. A empresa no seu informe é bastante escueta na súa argumentación, alude a xurisprudencia e pouco máis. Entonces, bueno, creo que o procedimental non debería ser abordalo así. De verdade, o advertimos no mes de novembro, no mes de decembro non se fixo ningún traballo, nin de interlocución cos grupos, nin cos traballadores, e se deixa todo unha vez máis para o último día. E de verdade, poderíamos actuar a nivel legal de outras maneiras, como, por certo, se mencionaba nas comisións, algún grupo, a través de algún sindicato, actuou contra o anterior goberno. Nos, evidentemente, por agora non o temos contemplado facelo así. En todo caso, sí que a nos obriga a queixarnos primeiro de que non se explica ben as alegacións non admitidas, non se explica aos grupos, non se explica aos propios traballadores, e creo que eso, evidentemente, é unha mala praxe por parte do goberno. Desde logo, a nos obriga a criticala. E xa non entremos noutras cuestións que, mellor, podemos entrar na segunda quenda. Grazas. Bueno, pois moi boa tarde tamén a todos os compañeiros e o público presente a quen nos poida estar seguindo. Bueno, pois para o BNG tamén a mesma sorpresa cando xa se presentou por primeira vez. Eu penso que daquela noso grupo votar a abstención, porque xa sabíamos de algunha xente que tiña pensado presentar as súas alegacións. Sabíamos tamén naquel momento que xa a CIGA votara en contra, que creo que foi o único sindicato que votou en contra. Pero agora a sorpresa foi ver que
o número de alegacións, como se acaba de comentar, que foron bastante alegacións, eu tampouco contaba con tantas. A sorpresa, o luns tamén, cando se retira dun punto que estaba nunha comisión, eu entendo que se nos dixo que era por unha causa xustificada de enfermidade da persona que estuvo ingresada incluso, pero bueno, chegándonos como se nos chega a información así tarde, a min, sinceramente, me hubiera gustado incluso cotexar coas persoas que recibiron as contestacións ás alegacións a ver que lles parecía, porque acabase de decir, a maioría das alegacións que se presentaron ou foron desestimadas ou aprobadas parcialmente. Está aquí unha persoa do Corpo de Policía que presentan a súa alegación. Para min, de verdad, que foi unha sorpresa grandísima todas as alegacións que se presentaron. Entonces, non sei que ten pensado facer este goberno, porque os grupos, eu penso que tamén pintamos algo, temos algo que decir, sobre todo porque unha RPT é moi importante. E nós tamén temos que, neste caso, asumir unha responsabilidade a hora de aprobala ou de desestimar, non sei, penso que está claro que chegamos un pouco tarde tamén con esta información e que nos parece que estamos un pouco deprisa correndo con unha cousa que importante que nos teríamos que parar máis. E sobre todo o que digo, que a min que me gustaría incluso cotexar con moitos traballadores o que lle pareceron estas resolucións, por así decirlo. Grazas. Sí, primeiro, boa tarde. Non sei se leu contra o grupo de goberno non sei, que ningún asunto por urxencia neste plenario non ten unanimidade, que é a primeira vez en moito tempo. Eso sinxelamente por unha razón, porque precisamente as formas de facer as cousas do grupo de goberno non satisfacen, nunca teñen que satisfacer a oposición, pero é que as formas son fundamentais, e como as formas son as que son, pois volvemos ao exemplo, é no que insiste, máis alá de todo outro debate que se dé, pero é unha razón máis que obvia. Por que? Se alguén explica outro día que evidentemente pois que pudo haber un problema ca empresa que elaborou a RPT, pois eso o podemos comprender, porque ademais nós sempre creo que nos caracterizamos, digo, nós, o Grupo Socialista, pero creo que os demais grupos da oposición tamén, por entender os erros ou os problemas que poidan ser derivados de outras cuestións que non teñen que ver ca xestión. Ora ben, hai un problema de como se plantexan as cousas, como digo, como se levan a cabo, e dunha falta de rigor e unha falta de respeto ao adversario político terrible, como nunca se vira noutra época. E isto é así. Xa sabemos que volvemos ao mesmo. As formas son moi boas cando lles convén diante de xente, pero logo a falta de respeto non é, eu teño dito hasta a saciedade, non é coller e ser moi bons e tener moi bonitas palabras. As faltas de respeto son outras. Por exemplo, por certo, todo día discutía con xente a que aprecio moito. Non sei se outro día, creo que foi no Concello de Valencia, non sei, había un concelleiro que estaba mirando nunha páxina web, cando estaban debatindo cousas importantes, estaban mirando páxinas de viño. Bueno, pois aquí, neste Concello, pasa o mesmo. Estou por asegurar que a meirande parte do grupo de goberno estará mirando de todo menos atendendo ao pleno. Eso xa é unha falta de respeto, o acabo de observar agora, era algo que xa decía eu no seu momento. Isso é unha falta de respeto en si mesma. É falta de respeto, porque quere decir que os concelleiros que están do outro lado lles dá igual absolutamente o que estemos falando aquí. Por lo tanto, como grupo de goberno, xa é unha falta de respeto, unha falta de respeto á oposición, unha falta de respeto aos veciños aos cales representan. E iso pasa non unha vez, nin dúas, nin tres. Xa non entro noutras cuestións.
do que non é mirar os móviles. Eu, dende logo, digo unha cousa, e a min, que eu tuve responsabilidades de goberno durante moito tempo, o alcalde que tiña anteriormente, eu cando fui alcalde, os meus concelleiros, e o saben algunhas que estaban aquí, non lle permitía ese tipo de conductas, porque, dende logo, é máis, cando salíamos do pleno, o que me molestaba é que ao mellor non estuveran atentos ás cuestións que estábamos debatindo. Por que? Pois porque son parte do goberno e teñen que saber tanto ou máis co alcalde. Porque senón, pois se acaba volvendo o que é unha cuestión presidencialista cando chegas ás comisións, que te lo explique o alcalde. Cando nós éramos goberno, e o sabe ben o PP, cada concelleiro defendía as súas comisións en todos os ámbitos. Oxa, non pasa eso. Eso xa é unha falta de respeto. E con isto pasa o mesmo. E, ademais, non estamos falando de aprobar, e que o dixen outro día en comisións, non estamos falando de aprobar, non sei, pois un regulamento con todos os respectos de honores de non sei o que. Non estamos falando de RPT, que trascende do grupo de goberno. E trascende incluso de 10, 15 ou 20 anos. Trascende aos que veñan detrás. E vostedes fan o que lle dá a gana. Primeiro, aquí alguén dixo, é que a empresa non sei que. Xo dixen unha vez, pero non por non insistir, pois polo menos para os que están fora, que entendan como actúan vostedes. Home, non costaba nada que a empresa que evaluou isto houbera tido unha resposta de cara aos grupos políticos. Eu lle dixen antes. Antes me refiero xa no anterior pleno que debatimos isto. Ya hasta ahora pasou un mes, dá igual. Claro, que ainda encima nos cheguen as alegacións hoxe como se fóramos expertos. Porque eu non me poño aquí a ler porque teñen nombres e apellidos, pero eu estou convencido que o goberno non ten nin pajolera idea de por que se aceptan unhas alegacións e por que non outras. E se non collemos, e o preguntamos. E quen dice o goberno, a mí me pasa o mesmo, porque evidentemente non son técnico, nin son quen de decidir se unha persona está ben aceptada unha alegación ou non. Se iso ven unha empresa e non lo explica, perfecto. Se vostedes escudan nunha empresa. Pero se non o fai unha empresa, pois o goberno ten que ter a capacidade de explicalo. E nin unha cousa, nin a outra. Entón, os demais que somos adivinos. Entón, vamos a aprobar algo, nos piden que aprobemos algo que non temos nin idea. Pois me parece intolerable, que quere que lle diga. E despois entraremos noutras cuestións, como outras que hai por aí, de obras que se van a facer, que despois se discute se teñen permiso, se teñen financiación. E que sempre esta casa, últimamente, é sen nova máis. Un documento, o dixen no anterior pleno, a mí non se me ocurría, porque, non por ego, pero sí que fun o alcalde que tuvo o placer de aprobar un pexón, o primeiro pexón neste pobo. Cantas reunións tuvemos? A mí non se me ocurriría aprobar un pexón, aínda que tuvera a maioría eu solo. É que sería un erro, ademais, en sí mesmo. Sería un erro. Por qué? Porque ao final todo o que fora un problema sería para min solo. Si fago cómplices aos demais grupos, pois millor. Pois nesto de RPT como é motivo. Se ao final vamos a estar todos aquí, eu xa non, supoño. O supoño non, o creo, é seguro. Pero se hai xente que vai estar aquí o día de mañá, pois terá a saber un pouco de que vai isto. E non me diga vostede que nos mandan a documentación. Home, só lo faltaría. Pero volvo a decir, as documentacións hai que interpretalas. E logo, algo que non dixeron os outros grupos, é que vostedes non van a decir. É un imperativo legal ou de algún outra índole que tuveramos que aprobar este documento tan a prisa correndo, aínda que sea positivo, que eu en ningún momento dixen que non o era, pero digo, hai algún problema para que non fora a outro pleno no que se nos explicara, nos que se nos dixeran outras cousas, é o fundamental. Aínda que poida ser con carácter retroactivo, ten sentido que un grupo que ten maioría absoluta
aprobe un RPT antes de aprobar un orzamento, que deso falaremos despois. Ten sentido? O sea, non hai fórmula posible de ter eses beneficios hasta que se aprobe un orzamento. Se cabría, se fai unha modificación, se non houbera ou demais. Entón, xa sabemos que van a cobrar porque teñen carácter retroactivo. Pero, desde o punto de vista do sentido común, non ten moito. Porque, xa me contará vostede, aprobamos algo que supón 500.000 euros máis menos, non recordo, ou 400 e pico mil euros, e non ven dotado nos orzamentos, porque nos orzamentos do ano pasado non está. Entón, eso non ten nin pés nin cabeza en calquera outra administración. Por certo, na que vostede defendía isto, porque os levaba en setembro. Eu non falo por falar, vostede era un dos que defendía isto. En setiembre somos a primeira institución que tenemos os orzamentos. Se acorda deso? Vostede levantaba tal. Ahora ten maioría absoluta, estamos en febreiro e non temos orzamentos. Bueno, entón, non ten razón de ser. E se eu, como portavoz do meu grupo, non temos razón no que estamos dicindo, pois rebátanolo usted. Se ao mellor nós decimos que hai que ter unha reunión e non temos razón, se decimos que non sería bo ter os orzamentos antes de aprobar a RPT, se decimos que sería desde o punto de vista de procedimento, pois que ao mellor houbera máis explicacións para todos os grupos. Eu creo que sí. Non creo que estou dicindo nada descabellado. Xa o digo, porque estamos falando de persoas, estamos falando de cousas que poden ser xustas ou non, e eu non teño a capacidade, de verdad, non a teño, eu digo sinceramente, de ser capaz de distinguir unhas cousas de outras. Algúnas sí, evidentemente. Elevando aquí 22 anos, se eu non son capaz, non quero nin pensar o que non terán outros compañeiros. Entón, bueno, o mínimo era pois ter un pouco de empatía hacia os demais grupos. Porque volvo a insistir, alcalde, non me equivoco. E incluso apostaría que vostede, a meirande parte do goberno non sabe do que estamos falando. E non me equivoco. Porque non é cuestión de poñerse aquí a facer un exame, pero que estou convencido. Entón, bueno, porque eu lle preguntei a algún traballador, de verdade o digo, porque me parece xusto a mellor alguna das cousas, e me dixo, pois non o sei. Tamén é verdade que se teñen que preocupar eles mesmos, ollo. E lle dixen, home, pois tamén xa che vale, pero non sabía contestarme. Entón, eso denota pois que non é un documento quizás o suficientemente consensuado. É o que lle repetiron os meus compañeiros, é verdade. Vostede dixo aquí que estaba todo consensuado, está nas actas, e ao final non é certo. Entón, non se pode, non sei, eu non lle vou dicir que minta, o mellor o dixo con boa fe, pero desde logo a verdade non la dixo o mes pasado, ou cando menos, sí, porque dixo que estaba todo consensuado, e despois nos aparece todo isto. É normal que nos sorprendamos. Vostede seguro que se estuvera aquí lle parecería o mesmo. A mí me chamarían mentirosos directamente. Pero bueno, en fin, nós non podemos compartir as formas máis alá do documento. Xa o teño dito moitas veces. E me parece moi importante este documento para despachalo así. Pero bueno, volvemos ao de sempre. Se non nos presta nin atención, mal vamos a ser capaces de lograr que algún día nos fagan caso en algo. Moi ben, moitas grazas. Vamos a ver sobre a cuestión da RPT varias cousas. Isto xa está, debatímolo xa no seu día no pleno no que se aprobou a RPT, como vostedes saben, dentro do que é o procedimento de aprobación da mesma. Unha vez aprobada hai este período de alegacións e agora que estamos a debatir ou o que vamos a dictaminar é sobre o informe que fai referencia a contestación desas alegacións. Varias precisións. Primeiro, tema de si a RPT estaba consensuado ou non. Claro que o está, e que de feito volvo ao mesmo que decía daquelas, non teño por que desdecirme, vou dicir exactamente o mesmo, e de feito están aí as actas da mesa de negociación. As mesas de negociación que se realizan cos representantes dos traballadores e o Concello e a propia empresa redactora da RPT, pois delas emanan unhas actas cun contido e cunhas votacións e están a súa disposición dentro do expediente, é dicir, é unha cuestión, non estamos inventando nada, isto é algo que está perfectamente documentado.
que, independientemente deso, haya traballadores que en cuestións puntuais entenden que o mellor hai que modificar algo, pero de cuestións puntuais e concretas sobre a súa ficha, pois claro que pode haber, é perfectamente lexítimo, como vostedes saben, fais unha negociación colectiva, e esa negociación colectiva pode obedecer ou non as exixencias concretas de cada un dos traballadores por individual. Pero, bueno, son as reglas e o procedimento de aprobación dunha relación de postos de traballo. Entón, xa, como dicía en aquel pleno pasado no que se aprobou a RPT, o procedimento cumpliuse co procedimento legalmente establecido, con un consenso eu creo que suficientemente amplio nas mesas de negociación, e así vostedes o poden ver nas actas, e chegamos a este punto, desaprobación inicial. Como dixemos naquel pleno tamén, que foi, e o que se nos preguntou no pasado, se éramos conscientes da existencia de algunhas alegacións, e efectivamente contestei que sí, que éramos conscientes da existencia de algunhas alegacións, que ademais estaban, como dixo en este caso creo que foi Brais que nos sinalou, que estaban, por decirlo de algún xeito, consensuadas, pero que se habían falado con nós con carácter previo de que se iban a presentar esas alegacións. E por eso esas alegacións tamén, unha vez revisado o documento, como estaba falado con carácter previo, son as alegacións que se aceptan. Porque estaba falado, eran basicamente cuestións fundamentalmente de erros materiais, e despois había un tema concreto no Departamento de Cultura que xa fora obxecto de debate no día da aprobación inicial, que tiña que ver coas valoracións de 2 postos do Departamento de Cultura, que non vou volver sobre o tema porque vostedes coñéceno perfectamente, que xa o falamos no pleno en aquel momento. Entón, eso é a cuestión. Se presentan esas alegacións, se resolve con ese informe que vostedes coñecen as razóns de por que non se entregou antes ese informe ou por que non se pudo realizar antes, e agora temos que votar ese informe, aprobar as alegacións que se admiten, inadmitir as outras, e automáticamente queda aprobada a relación de postos de traballo, se traslada ao boletín oficial da provincia, se publica e entra en vigor. E aquí ven a outra parte sobre a que quería falar tamén, que era o tema do orzamento, e que o procedimento lóxico é o que estamos aplicando. Temos que ter aprobada a RPT para saber cal vai a ser o gasto de personal, e unha vez que sabemos o gasto de personal, podemos elaborar o documento orzamentario. É unha cuestión de lógica administrativa. Ten máis sentido que nos sepamos primeiro cal vai ser o contexto do gasto do capítulo de personal para despois poñernos a elaborar orzamento, contemplando xa ese gasto. O que non tería sentido sería aprobar orzamento con carácter previo, despois a RPT, porque teríamos que facer unha modificación do orzamento. O procedimento lóxico é aprobar primeiro a RPT e posteriormente, unha vez que temos ese contexto, aprobamos o orzamento, que se todo vai ben, a nosa pretensión é traelo ao pleno de febreiro, pero queríamos tamén primeiro pasar este trámite. Entón, en eso estamos traballando xa, porque como vostedes saben, que ademais tuveron responsabilidades de goberno, o orzamento non é un documento que se faga da noite pa mañán, entón estamos xa traballando nel, pero queríamos ter claro cal era o contexto do capítulo de personal, e para eso se trae a RPT a pleno. Para eso e para cumplir coa aprobación, porque, como dicía, e non quero volver sobre o xa debatido, porque isto é unha cuestión debatida xa con anterioridade, vou a repetir os argumentos que utilizaba naquela altura. Nos creemos que a RPT é un documento bo para os traballadores deste Concello, por eso apostamos por sacar adiante este documento. O Concello fai un esforzo moi importante para atender as necesidades dos traballadores do Concello, pero creemos que era necesario facer ese esforzo, e por eso se trae a RPT e se decide aprobar a RPT, como dixen daquela, dende o primeiro día que chegamos ao goberno. Era un dos obxectivos que nos marcamos. Pois agora estamos chegando ao final deste proceso, estamos cumprindo co obxectivo que nos habíamos marcado, e xa digo, tendo a confianza de que creemos que é un documento bo para os traballadores e traballadoras deste Concello. E nesa fe e con esa vontade o facemos. E eu creo que no fondo tamén vostedes, de feito nas súas intervencións así o manifestaron, critican as formas, pero tamén son conscientes de que probablemente o documento sexa necesario, e saben vostedes que o documento é necesario. Entón, nós temos que facer o noso traballo, témolo dito tamén máis veces, gobernar implica responsabilidades e asumir as consecuencias desas responsabilidades. Nos creemos que temos que facer este traballo porque era un obxectivo que nos marcamos e un compromiso que tiñamos cos traballadores e traballadoras deste Concello, e evidentemente temos que asumir esa responsabilidade e facer aquelo polo que estamos aquí sentados, que é gobernar. Entón, esta é a cuestión, seguimos o procedimento
legalmente exixido para a aprobación da relación de postos de traballo, e eu creo que despois deste pleno damos un paso e un fito importante para o futuro deste Concello, que ter por primeira vez na súa historia unha relación de postos de traballo, porque vostedes saben tamén que era un documento que non existía, non estaban regulados conforme a lei os postos de traballo deste Concello. Eu creo que en ese sentido é mellor para todos, e esa é a única motivación que nos temos desde o Goberno Municipal, intentar facer aquelo do que estamos convencidos que é o mellor para o noso Concello e neste caso para os traballadores e traballadoras do Concello. Así que, pola miña parte, nada máis, grazas, e se queren unha segunda quenda, Brais, tes a palabra. Grazas. Fun apuntando un par de cousas. Ainda que non dá para moito o debate, si creo que é importante decir varias cousas. Primeiro, señor alcalde, vostede xa o dixo en prensa, xa o dixo no pleno de novembro e xa o di por activa e por pasiva. É a primeira vez na historia, bueno, na historia recente, porque a RPT tampouco é que teña 100 anos na historia do constitucionalismo nin do réxime de bases local, nin na historia da administración local española. Co cal, bueno, é unha historia bastante recente. Isto primeiro. Segundo, é certo que tamén xogan con ventaxa, porque é un documento que xa leva outros gobernos traballando nel. Isto é así. E a pesar de todo isto, vostede hoxe ten que exercer como este home que hai nas feiras que move a bolita tapada dun lado para outro. E me explico. Non sei cal é o nome, pero a función é a mesma. E me explico. O seu concelleiro, o de Facenda, dixo que non traía os orzamentos porque non estaban feitos. Bueno, é honesto. O dixo Luz, o día das comisións. Bueno, foi o que dixo, o dixo así, non o decía por polemizar, era por contextualizar. Ao que vou, a realidade é que vostede ahora lle dá a volta a tortilla dunha maneira asombrosa. Xa é o de triple salto mortal con tirabuzón e todo isto. Porque na realidade vostede en setembro dixo que o iban traer en novembro. O orzamento falo. En novembro dixo que o iba a traer en decembro. E en decembro dixo que o iba a traer en xaneiro. E ora en xaneiro dice que o vai a traer en febreiro, pero que é porque non quixeron traelo. Non quixeron traelo porque estaban a expensas de saber a cantidade exacta hoxe da RPT. É abraiante. E me explico. Que vostedes en novembro xa sabían a cantidade. Está no informe de intervención en novembro. Está en toda a prensa, redes sociais e demais. Co cal, debe ter poucas cousas a favor esta aprobación, este documento, cando vostede ten que esgrimir absolutos argumentos peregrinos, de verdade, de verdade. E volvo a repetir outra cousa. Vostede xa o dixo no pleno de novembro, César. Dixo que non era un problema de formas, senón de contido. Vostede presumía de que o contido era bo e que non só criticábamos as formas. Non era un problema de contido, senón de continente, o que veu a decir. E hoxe o repite. Pero a realidade é que tamén é de contido. E non o digo eu, o din as 17 ou 15 ou non sei cantas alegacións que fixeron os traballadores. Insisto, non o di Ribeiro en Común, nin o di ningún grupo da oposición. O din os propios traballadores. Que o contido que vostede vendeu como maravilloso en novembro non era tal, senón non presentaban alegacións. Lle pode restar forza a eses requerimentos que lle fan os traballadores, pero a realidade é a que é. E é obxectiva, se pode demostrar, non é opinable. Hai alegacións e, polo tanto, hai descontento por parte dos traballadores. E, claro, moitas veces, para tapar isto, se di e se esgrime, moi ben pola súa parte, que había consenso na mesa de traballadores. Unha cousa é a mesa sindical, e unha cousa é o que pensen os sindicatos e outra cousa é o que pensen os traballadores. Por iso nos en novembro, e o reiteramos hoxe, botamos en falta ese diálogo entre os grupos, diálogo coa oposición e diálogo cos propios traballadores. É o que estamos a decir, é a única queixa, pero é sustancial, é importante. Entón, o contido claro que tamén falla.
E esta é a proba. En todo caso, volvo ao principio. Nos apuntamos a necesidade de ser explicado porque eu estuve repasando, non sei se vostede leu todas as alegacións, quero pensar que sí, eu as leín, e moitas están moi ben basadas xurídicamente. Moitas. Evidentemente, non sei se o fixo un traballador ou o fixo o traballador X co seu asesor legal, co seu asesor laboral ou cun sindicato, que de legislación laboral controlan bastante máis que moitos xurídicos, porque o fan todos os días, non por outra cousa. Entón, eu creo que ese parágrafo que reitera a empresa redactora en varias respostas de que hai xurisprudencia ou nosotros recomendamos isto, creo que non é suficiente para defender o contido deste documento, desde o noso punto de vista. Non é suficiente. E non é suficiente para demostrar que é un bo contido, tampouco é suficiente para os grupos da oposición, creo, polo menos para nós non é, e tampouco é para os traballadores, que se levaron a molestia de presentar alegacións e se lle responde de maneira peregrina. Permítanme, de maneira peregrina. Entón, eu creo que, é un pouco todo, non? É un pouco todo. E pouco máis teño que decir. Estou seguro, e xa o dixemos por activa e por pasiva, estou seguro que na anterior legislatura, se o anterior goberno de coalición de esquerdas houbera feito este procedimento similar ao que vostede fixo nestes meses, estou seguro que habería grandes notas de prensa, palabras grosas, como as que nos acostumou cando vostede estaba na oposición, etcétera, etcétera, etcétera. Polo menos polo noso grupo non se vai tratar diso. Evidentemente, vostede ten maioría absoluta. Pero eso non significa que teña poder absoluto. Este é un documento non só para 4 anos ou os anos que a cidadanía decida que o seu goberno este aí. Este é un documento para a institución. É un documento para os funcionarios e é un documento para a propia institución que van a pasar moitas corporacións, pero a institución permanece. E ese é o motivo central que nos esgrimimos para decir que vostede, a pesar desa maioría absolutísima, debería consensuar con os demais representantes veciñais un documento que é para permanecer. E esa é a única ou a segunda crítica que lle podemos facer de formas, quero decir, de continente. Pero o contido, evidentemente, as alegacións mal explicadas e mal respondidas demostran que tamén é un problema de contido. E non quero reiterar o noso argumento central do mes de novembro, no pleno do mes de novembro, que é a financiación. A financiación, como vai a financiar o seu goberno, ten que explicar como vai a financiar, por moito que se faga progresivamente a varios anos, eso está moi ben, pero vostede ten que explicar como un concello que baixa en poboación desde fai moitos anos, que os diferentes gobernos non soubemos atinar na fórmula para evitalo, porque ademais é algo de contexto, é algo non só de conxuntura, sino estrutural. A todas as vilas de Galicia, casi todas, e máis da provincia de Ourense, do interior, todas están baixando en poboación e non dan atinado unha fórmula. Terá que explicar e terá que pensar e terá que demostrar como vai a financiar €500.000 de subida, solo de subida, a un orzamento que xa era, o saben os funcionarios, xa era moi grande no apartado salarios para un concello de menos de 5.000 habitantes. Entón, isto terá que explicar, e esta era a nosa principal crítica. É unha contradición e unha incoherencia que lle vai a pesar neste mandato. Non significa que teña repercusión electoral, son cousas distintas, pero vai lastrar a súa política e o seu programa de goberno e vai a lastrar os investimentos institucionais e vai a lastrar toda a legislatura. E esta legislatura e as próximas. Se non se atalla de verdade unha fonte de financiación real, estrutural. E iso, francamente, Ribadavia, supoño que estarán todo o mundo que goberna quere facelo ben, non só o quisemos facer moi ben, pero hai elementos que son inamovibles. E a tendencia a baixar de poboación é a que
E vostedes, allá adianto, tampouco vai a conseguir. Pero non porque desmérito do goberno, é que non é unha tendencia que é moi difícil reverter. Entonces, vostedes non explican como van a financiar. Cando Ribeiro Común fala e quere abordar o tema da unión de municipios para ser e atopar concellos máis fortes, parece que se toma de maneira banal o debate. E na realidade é sustancial. É sustancial. Outros o terán que dar, evidentemente. Algúns nos adiantamos no tempo, pero é obvio que eso é a única solución que lle quedan ás administracións como as que existen no Ribeiro e en algún sitio máis. En todo caso, bueno, pouco máis que decir, nós evidentemente non vamos a poder votar a favor. Agradecer que unhas poucas alegacións se estimaran. Estuvemos a punto de valorar non votar en contra, pero creo que non nos vai a quedar outra que votar en contra tamén a esta modificación, insisto, porque o que se fai hoxe é modificar o documento que se aprobou en novembro e que vostede dixo que era perfecto. O vai a modificar, o sea que tan perfecto non era. Entonces, bueno, pouco máis que decir, agradecer a atención e agardemos que, ainda queda bastante, casi un pouco máis da metade da legislatura, agardemos e deseamos polo noso grupo que o goberno se baixe un pouco desa arrogancia absolutista na que está instaurado, quero decir, e empece un pouco a dialogar un pouco máis cos grupos que tamén, desde a modestia, pero representamos da mesma maneira a veciños, e tamén cos propios veciños e traballadores. Creo que sería bo para a institución, pero tamén para o propio goberno. Grazas. Bueno, eu estuve anotando tamén cousas que iba dicindo o alcalde, que dende logo fala ben. Bueno, quédome con que dice que é un documento necesario, claro, é necesario. E a RPT, claro que hai que facela. E nós non estamos en contra de que se faga, todo o contrario, xo dixemos. Nin tampouco queremos votar en contra porque sí, simplemente o que están dicindo os compañeiros, que gustaríamos que se nos deran explicacións ao seu tempo, que se nos tivera en conta, porque, dende logo, claro que, e é verdade, se ustedes non tiveran a maioría, terían que actuar de outra maneira. E nós, cando non tiveron, creo que respondémoslle naquel momento en cousas que son coherentes e que se fan, neste caso, para favorecer os traballadores, porque é o que decimos, eu estou da parte dos traballadores, por suposto, e penso que ustedes tamén, que teñen que estar da parte dos traballadores, pero se agora que se presenta unha RPT que xa foi aprobada inicialmente cos votos do grupo de goberno, pero que os demais grupos non chegamos a aprobar, pensando que se poderían presentar alegacións. Se as alegacións non se hubieran presentado, mira, pois a RPT estaría aprobada definitivamente. Pero vendo isto, a rapidez con que se nos fai tomar unha decisión, como digo, que para min é unha responsabilidade e unha decisión difícil de tomar, vista que as alegacións parcialmente foron aprobadas, pero casi ninguna foi aprobada, o noso voto tamén creo que en principio non vai ser favorable. Bueno, hai cousas que xa dixo Brais e non por eso non deixan de ser importantes. Vostede ten a habilidade de decir unha cousa e a contraria nun pleno ou noutro, dá igual, ou noutro anterior. E xa lle explicou el. Eu lle dixen o do orzamento cun motivo, e vostede lle deu a volta de tal forma que o que podría ser unha excepción, vostede o convirte en norma. Me explico? Se vostedes tiñan o documento, como lle dixo el, desde fai un montón de tempo, do que veu presumindo, do que presumiu na prensa, como montante total da RPT, é ao revés. O que habría que facer en caso de aceptar algunha alegación que supuxera máis cartos, pois se faría unha modificación, en caso deso. Por lo tanto, non nos tome por idiotas, algúns que levamos aquí moito tempo. O que eu lle estou a decir é completamente sensato, o que lle dixen.
E o dixen outro día nas comisións que vostede non estaba. Estou seguro dunha cousa que vostede fixo e votou en contra e que estou seguro que nós non faríamos. E que estou seguro que vostedes o fixeran. Si por algunha razón houbera que actualizar outra vez o salario do alcalde porque non estuvera, estou seguro que os orzamentos estaban aprobados. E daba igual a RPT que non. E vostedes, cando eso lle pasou a outro alcalde que estaba aquí, por outros motivos, vostede colleu e votou en contra. E foi o único argumento que tuvo vostede encima da mesa para eso. Ese e outro. Porque, mire, vostedes, hai unha cousa en política que é unha máxima, que é, se vostede colle todas as actas desde que nós estamos na oposición, ou sempre que estuvemos na oposición, e trae un acta aquí, donde nós digamos cousas que vostede nos pode reprochar, que son contrarias ao que dixemos antes, pois ao mellor colle, trae aquí, e eu lle direi, pois si, ten vostede razón. E nós dixemos isto, pero non fixemos cos salarios, non fixemos cos orzamentos, nos adicamos a pedirlle un día tras outro diálogo que non nos ofrece. Xa non é cuestión de que pudéramos dialogar ou non e chegar a un entendemento ou non, é que é nulo. Eso teñen que saber os veciños, é que é nulo. E, polo tanto, vostede dixo antes, unha primeira premisa importantísima, o consenso existía porque os sindicatos e tal. Xa lle explicou Brais que non era así por outros motivos. Pero eu lle nego a maior. Pero como vai haber consenso se os representantes ciudadanos dun montón de xente nin siquiera tuvemos acceso ao documento hasta que vostedes o trouxeron, se nin tuvemos unha sola reunión? Entón, como pode vostede presumir dun consenso que non foi capaz de acadar? Porque, volvo a insistir, vostede dice, é que é un documento bo. Home, vamos a ver, de EPI-Blas, se os traballadores cobran X e van a cobrar X, aínda que sea máis I latina, non Y, pois ao millor claro que é satisfactorio, evidentemente. Eso non somos idiotas ningún dos que estamos aquí. Ora, outra cousa ben distinta é que vostede nos diga a nós como se pode plantexar, como se vai a plantexar, canto vai implicar, porque vostede era o que dicía isto. Por iso lle digo das actas e das conductas de cada un. Vostede dicía isto no ano 16. El PP asegura que estos presupuestos, el del grupo de gobierno, en minoría, consume la mayor parte de los recursos en gastos de personal y gasto corriente, olvidando por completo proyectos estratégicos como la dotación de abastecimiento, de saneamiento de Agroba, das chabolas. Ainda seguimos con el, por certo. O meterá vostede nestes orzamentos, ora son, porque levamos 2 anos desde que vostede dixo, máis os outros 2 que estuvo, que eso non se lle acorda a ninguén, a min sí. E resulta que dice que se consume casi el 50% de los recursos en gasto de personal y más del 27% en gasto corriente. E ben, compro yo a historia. Entón vostede é nefasto. Porque canto se consume en gasto de personal agora? Máis do 50%, verdad? É no 27% de corriente. E quedaba un 6 pírrico, decía el, para gastos dos demais. E vostede? Por iso non trae os orzamentos? Ou pensa que somos idiotas? Sabe por que non nos trae? Porque está esperando a ver se pode ter unha subvencionciña desas que lle fan así a medida e así ven presumindo de que ten uns orzamentos máis fortes que os dos demais. Esa é a realidade. Pero vostede yo dice aos outros, a min non. Entonces, claro, estes son argumentos tan claros como que lle decíamos naquel momento. É que nós non podemos decir o contrario. É que claro que un concello se leva mairán de parte dos recursos, o gasto de personal, os gastos corrientes e todo o demais. En inversións, pois temos o que ven de outras administracións. Vostede ten bastante máis. Porque ainda encima estamos fartos de decirlle que en contra do que votou sempre vostede ten agora 240.000 ou 260, xa non me acordo, para poñer todos os anos nos orzamentos, que os demais non tiñamos, que é o plan da Diputación. Mire vostede que gestor é, algo que votaba en contra, e vostede agora presume delo. Entende? Entonces,
As cousas sonlle así, e non hai volta de folla. E vostede que lle dé a volta a isto, dicindo pouco menos que somos os demais, que somos non sei, uns grupos que estamos aquí só a destruir e que non facemos nada importante, porque todo o que fixo vostede que repete é o importante, non, o que estamos dicindo é que as cousas hai que facelas de outro xeito. Porque o que lle decía Brais é unha realidade. A min, isto non é bonito de decir, a min como corporación me preocupan esos 500.000 euros que hai que incrementar para os traballadores. Claro, se quero vender ya moto aos traballadores, en vez de medio, que sea 1 millón. Pero como corporación, supoño que me preocuparía. É máis, se fose a empresa de vostede, seguro que non estaba igual, verdad? Entonces, eu creo que as cousas hai que falalas, e xa yo dixen naquel momento. Ao mellor, usted hubiera tido apoio para consensuar certas cousas, ou facer as cousas gradualmente, porque levamos subidas salariales e de outro tipo que antes non se facían, porque, por suerte, hai un goberno no Estado que fai que eso tamén sexa posible. Eso tamén implica tamén beneficios para os traballadores. Por lo tanto, eu creo que os intereses do Concello no seu conxunto teñen que ser compartidos cos demais. Se vostede non o fai, pois ten maioría, pero que despois nos veña metendo gato por liebre, dicindo que vostede o fai ben e que nós o facemos mal, pois lle digo que non. Eu lle digo, diálogo, ningún. Procedementos, como lles dá a vostedes a gana, así de claro. Ningún. O que vostedes antes pedían, pois tal, mire, e con isto remato. Antes de... É que, claro, é que as palabras son as que son. Unha tomadura de pelo. Isto vale para todos os orzamentos que vostede facía como oposición. Unha tomadura de pelo. Por certo, neste orzamento que estou falando, vostede pediulle ao edil de Facenda naquel momento inversións por máis de 1 millón de euros que tiña que enfrentar o Concello directamente. Vostede, o que está aí sentado. O sea, que dicía unha cousa e a contraria. Acórdese da carta aos Reis Magos, pois era isto, Vostede pedía 1 millón, 2 ou 3, que máis dá? O importante era pedir, pero non decía de onde quitalos. Eu podía facer isto ahora, e non o fago, porque teño bastante máis responsabilidade que vostede. Ainda non sendo alcalde, mire, e vostede decía, son un brindis ao sol, e todo o demais, con eso é co que me quedo. La crítica, isto me decía a min como alcalde, un alcalde que estaba en minoría, volvo a decir, la crítica nula, capacidade de llegar a acuerdos nula e sectarismo, para que no siguiente tramo do artigo se decía que se había chegado a acordos con Ribeiro en Común e co BNG. Os únicos que non chegáramos eran con vostedes, porque, claro, lóxicamente, se alguén che ven pedindo o que non pode, e me chamaba sectario. E eu falaba con vostede, incluso con vostedes. Pero, claro, chegaba, me decía, no, quero 1 millón, ou 2. E xa lle digo, me chamaba sectario. Eu non lle vou chamar sectario por ter maioría absoluta. Pero, dende logo, que está actuando como que non debe actuar un político, xa lle teño dito moitas outras veces. Non nos fan vostedes, vamos, xa non é, nin caso non, ese xa non é o problema. É que non nos respetan en ningún sentido, en ningún. E xa lle teño dito, mire que ten tido problemas e levamos 2 anos. E isto das maiorías absolutas é como todo, tamén pode haber problemas. E despois, cando se necesita os demais, vimos pedindo auxilio, e vimos dicindo que os demais non sei que. Entonces, non vai a ser que volvamos ter outros problemas e teña vostede que depender dos que estamos aquí. E claro, cando dependa, e despois de faltas de respeto, pois non pode vostede contar con o noso apoio. Entón, nós nos vamos a abster, porque como vostede dice, pois evidentemente nadie dixo que o documento é malo. O que é malo son as formas e a forma de facer as cousas que teñen vostedes. Eso sí é malo, con isto e con outras moitas cousas. Moi ben, moitas grazas. Bueno, a verdade é que ás veces hai
cuestións que, como sempre, todo forma parte do subxectivo e do punto de vista de cada un, porque vostedes falan aquí de falta de respeto e de todas estas cousas, e nos levamos unha hora aguantando un chorreo aquí descomunal. Pero, bueno, en fin, parece ser que... Bueno, hai que escoitar de todo, Entón, eu creo que, a ver, eu entendo que a labor da oposición, pois vostedes fan o seu traballo, cada un entende cal é a maneira que ten de facelo, lóxicamente, pero eso, por moito que continúen, pois, criticando formas, criticando diferentes cuestións da nosa labor de goberno, nos estamos convencidos de que cando chegamos aquí fixémolo con un único obxectivo, e digo yo sempre, e non me importa ser reiterativo, que é pensar no mellor para o noso concello. Ese obxectivo que temos dende que nos levantamos pola mañán ata que nos deitamos pola noite. E mire, que vostede non está de acordo coa nosa visión, bueno, pois é un punto de vista máis. O que está claro é que a nós, por moito que nos digan, nos critiquen e nos queiran facer ver que nos estamos comportando mal, nos temos moi claro que para nós, como dicía antes, só hai un obxectivo, que mellorar a vida dos nosos veciños, e para iso vamos a facer o que sexa necesario, incluso aguantar críticas e unha hora de chorreo, como lles decía antes, e estar aquí pois aguantando todas as críticas que sexan necesarias pola súa parte. Por qué? Porque estamos convencidos de que o que facemos o facemos para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, e para eso é para o que traballamos. E este documento é unha proba clara deso que lles estou dicindo. Nos estou seguro de que teremos lugares, momentos e debates nos que atopar consensos máis amplos. Eu agradezolles, neste caso o Grupo Socialista, que non vaya a votar en contra do documento. Paréceme unha posición coherente co que defenderon neste debate e paréceme ben, e agradezollo, xa digo que nós tamén sabemos e facémolo sempre que temos ocasión agradecer cando por parte de outros grupos se actúa con responsabilidade. Eso, por suposto, é de agradecer, independientemente que despois son moitas cousas, como ben dicías, Nacho, podemos discrepar e podemos ter mil diferencias. Dito isto, e creo que xa o debate está máis que esgotado, vamos a pasar á votación. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, voto en contra, abstencións, 4 abstencións, queda polo tanto aprobado o documento o informe de alegacións e polo tanto aprobada definitivamente a relación de postos de traballo. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 5, que é moción do Grupo Socialista para ratificar a xestión pública directa do KPD de Ourense. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte dictamen: instar ao Concello de Ribadavia para exixir da Deputación de Ourense o cumprimento dos compromisos adquiridos e ratificar a xestión pública directa do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense. Instar ao Concello de Ribadavia para exixir da Deputación de Ourense que adopte as medidas de presión oportunas diante da Consellería de Política Social con vistas a desbortar a apertura dun proceso de licitación da xestión do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense. Instar ao Concello de Ribadavia para exixir a celebración dun encontro entre a Conselleira de Política Social, membros da plataforma PROCAP, representantes dos grupos políticos con representación na Deputación de Ourense e presidente da Corporación Provincial. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, Bloque Nacionalista Galego, Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno Partido Popular. Para o Grupo Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas, sobre todo os asistentes aquí ao plenario. Esta moción está de actualidade, aínda que levan anos en loita estas familias. Trátase da reivindicación de familias pais e nais de persoas con grandes discapacidades que levan desde o ano 2016, como digo, solicitando que se construíse un centro como os das outras provincias, o CAP de Sarria, o CAP de Coruña e o CAP de Chapela, e que demandaban por necesidade para evitar a distancia cos seus fillos e poder velos máis a miúdo. Para moitas familias é complicado desplazarse a Coruña, a Lugo ou a Pontevedra, onde están os centros públicos da Xunta de Galicia. Coñezo a situación moi de preto, porque traballei moitos anos en estes centros, é algo que sufren estas familias e que
Ai, perdón. É que, como digo... Bueno, como digo, coñezo a situación destas familias porque a vivín de preto. Lle moi duro e indescritible o que sufren. Non pensei que me iba a poñer así. Sí, por favor. Ben, non sei cando nos tocará a nosa, non teño ahora a orde do día, pero cando toca a nosa farei unha apelación formal que ahora non vou a facer. A nosa moción, na 8, dentro de 2, vale. O digo porque, bueno, estou escoitando cousas por parte do alcalde que non me están gustando e farei apelación nese punto. Retomando esta moción que presenta PSOE, nos xa dixemos nas comisións que nos parece ben, que vamos a votar a favor, e evidentemente sumámonos non só a esta moción, sino a reivindicacións que a propia plataforma leva anos, non meses, nin días, nin semanas, anos reclamando, e que, por certo, inicialmente, por parte do Partido Popular, aceptaron esta petición, esta reivindicación, e, sin embargo, a semana pasada e esta mesma, bueno, e hai que decilo, nunha campaña visceral que eu poucas veces teño visto en prensa e nunha coordinación perfecta entre prensa e partido político que leva 50 anos gobernando esta provincia, ou máis, quizás desde que Javier de Burgos fixo as provincias, porque é alucinante, e, ademais, indignante. Mais alá do caso que dá náuseas e tampouco vou a repetir. Pero o certo é que o PP está usando todos os seus recursos para meter cousas que non debería meter nun debate sano, nun debate lexítimo da plataforma e das familias, e creo que eso non se pode escurecer por moitas triquiñuelas e malas artes que o PP use. Dito isto, creo que o PP debería rectificar, da igual se na Deputación ten unha posición e na Xunta ten outra. Bueno, é unha forma de rezarlle a un santo e a outro, non? É unha forma de con un brazo rezarlle a Deus e outro o demo. E iso haberá público que yo compre, pero a realidade é a que é. Se o PP quixera asumir as reivindicacións da plataforma, as asumiría. E o resto son brindis ao sol desde o noso punto de vista. En todo caso, vamos a votar a favor e agardemos que sirva para algo, polo menos para levar o apoio do pobo de Ribadavia a través dos seus representantes e que a Xunta tarde ou cedo asuma estas peticións. Grazas. Vale, intento agora. Bueno, pois que digo que a situación que sufren estas familias pois é indescritible. No ano 2016 comenzan as reivindicacións a través da plataforma Procap Ourense e levase a demanda a Deputación de Ourense. A iniciativa foi aprobada por todos os grupos de xeito unánime, como non podía ser de outro xeito, apoiaban a xestión pública directa do centro da Xunta de Galicia. Anos despois, unha vez construído o centro, cun investimento de máis de 10 millóns de
euros, atopámonos coa decisión por parte da Xunta de Galicia de externalizar o centro a cargo dunha entidade social para prestar o servizo, en contra das demandas das familias e incluso dos grupos políticos que en todo momento apoiaban, como dicen, a xestión pública e directa. Polo que, de non reparar isto, trataríase do primeiro centro CAP, Centro de Atención a Persoas con Discapacidades da Xunta de Galicia, externalizado de xestión indirecta. Contrariando así tamén ao presidente incluso da Deputación de Ourense, Luís Menor, que facía fincapé co seu apoio e declaraba, por coherencia co que ocorre cos centros de iguais características no resto de Galicia, que, ademais, era de xustiza porque é o único que garante a igualdade real efectiva tanto para usuarios como para traballadores. Como din desde a asociación, en Ourense se existen centros residenciais gestionados por fundacións ou asociacións sen ánimo de lucro, o que eles nós aquí defendemos e apoiamos que este CAM sexa de xestión pública directa. O agravio comparativo coas familias residentes coa provincia de Ourense e de injusticia, polo que vos pedimos desde aquí o apoio individual, pensando non na cuestión política, senón nestas familias, unha delas veciño noso de San Cristóbal. Bueno, pois anunciamos, penso que xa en comisións que vamos votar a favor. Entendo que Noelia se emocione porque é un tema moi sensible, como di, para as familias e para que sufren, sobre todo porque estas familias levan, como se di, casi 10 anos loitando por conseguir algo que é xusto, e o BNG pois tamén está nesta loita desde ese ano. É verdade que se asinou por todos os partidos que naquele momento estaban, PP, Democracia Vensana, PSOE, BNG, e agora se incumpren eses acordos, porque penso que mesmo hoxe no Parlamento a deputada por Ourense pois levou este tema e efectivamente se votou en contra, defendendo pois que o CAP sea de xestión pública e directa como propoñen as familias tamén. Dende logo, por a nosa parte, por a miña e por a do BNG, teñen toda a nosa solidariedade. Eu admiro, de verdad, a estas familias por o duro que se está facendo este camiño, pero desde logo nos seguiremos cumprindo coa nosa palabra e seguiremos e non nos vamos a rendir hasta conseguir que o CAP de Ourense sexa público de xestión directa, como queremos, e con empregados e empregados públicos. E como xa dixemos outro día, xa vai sendo hora de que o Partido Popular cumpra con Ourense con moitas cousas que non está cumprindo. Non sei o que van votar aquí, pero, dende logo, asinaron unha cousa que agora están incumprindo. E tamén relacionado con temas que saíron en prensa bastante escabrosos, como digo, a todos nos toca de vez en cando e por iso digo que non se deberían utilizar esas noticias para empañar esta que é moi necesaria para esas familias. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Bueno, en referencia a esta cuestión, vamos a ver, hai varios temas a tocar. En primeiro lugar, dicías o de cumprir coa provincia e demais. Evidentemente, o primeiro paso para cumprir coa provincia foi a construción do centro, porque saben que, dicíano antes, é unha carencia importante que tiña a provincia de Ourense, que non tiña un centro destas características para persoas con discapacidade. Ben, dentro disto é certo que se defendeu en moitas ocasións a xestión en diferentes administracións, a xestión pública directa. Hai que aclarar unha serie de cuestións. A xestión vai a ser pública, é dicir, o funcionamento do centro
vai a ser público no sentido que vai a formar parte do circuito público de centros da Xunta, o acceso vai a través das listas públicas da Xunta, etc. etc. O que vai a ser prestado por unha entidade social sin ánimo de lucro é a xestión directa do persoal, vale? Non o funcionamento do centro. Entonces, son cuestións que podemos estar de acordo ou en desacordo, pero que é bo que queden reflexadas no debate. Entón, nese sentido, tamén hai que dicir que estamos a falar dun contrato cunha entidade coa que resulte adxudicataria da licitación, unha entidade social sin ánimo de lucro, dunha duración cuns pliegos enormemente garantistas e cunha duración, creo que son, se non me equivoco, de 2 anos, prorrogable por 1, que iso non implica que non poida optarse posteriormente por outra fórmula en caso de ver que esa fórmula non é adecuada para a xestión do centro. É dicir, que non... Hai varias cuestións que deben quedar claras. En primeiro lugar, a xestión indirecta nunca vai a ser prestada por unha sociedade con ánimo de lucro, sino que nos propios pliegos contemplan que só poden acceder a ese concurso entidades sociais sin ánimo de lucro, que eu creo que tamén é importante facer unha aposta polas economías, polas empresas de economía do terceiro sector, as empresas de economía social, porque é unha maneira tamén de apostar e traballar pola inclusión. Pero, en definitiva, e por non desvirtuar, isto é unha cuestión, unha decisión que toma a Xunta, que ten que tomar a Xunta, porque a entidade, ou neste caso a administración, da cual depende este centro e da cual vai a depender, porque xa digo, o carácter público do centro non está en dúbida, o centro vai a ser un centro público. Evidentemente, o personal vai estar a través dunha xestión indirecta, pero xa digo, o acceso e todo o demais vai a ser como a calquera outro centro público da rede pública de centros da Xunta de Galicia. Entón, tendo todo isto en conta, tendo todo isto en conta, nos o que vamos a facer, en este caso e nesta moción, vamos a votar en contra por unha cuestión, porque entendemos que a administración, neste caso a Xunta de Galicia, a administración que ten que tomar a decisión ao respecto da xestión do centro, evidentemente valora todas as diferentes posibilidades e entende que en este momento a mellor posibilidade para a xestión do centro é esta xestión a través dunha entidade de economía social sin ánimo de lucro. E nós non temos por que pensar o contrario, porque tampouco desconfiamos da capacidade que ten unha entidade social sin ánimo de lucro para prestar un servicio estas características. Que é o que entendemos que é o mellor para esta provincia e o que é unha moi boa noticia para esta provincia? Que vai a ter en funcionamento un servizo do que hasta agora carecía. E nos creemos que eso hai que poñelo en valor e é algo a destacar. Polo tanto, eu pola nosa parte pouco máis teño que dicir, e o noso voto á moción vai ser en contra. Gracias. Quenda para Ribeiro en Común. Me sorprende o voto. Bueno, non me sorprende, pero pensei que non iba a ser así. Non me sorprende, pero pensei que iba a ser de outra maneira. Me parece triste. Tamén, por o que me comentan, creo que a conselleira de Política Social, que debe levar 6 anos no cargo, 6 anos e pico, que tampouco quixo reunirse en ningún momento coas familias, nin a escoitar as súas demandas, nin as súas necesidades. Entonces, eso tamén di moito. Se unha persona que leva no cargo 6 anos e 4 meses non quere escoitar o que ten que decirlle parte da sociedade moi importante, para mí xa di algo. Me parece triste a decisión do voto.
Ben, coincido cos compañeiros, a justificación do Partido Popular non é máis que disciplina de voto. Me deixa fría, porque, bueno, cando fai un mes, en decembro, pois votaban a prol na Deputación de Ourense. Eu tiña preparado para o peche, pois que contarvos que onte no Parlamento de Galicia o PSOE deu voz ás nais e pais da plataforma PROCAP e leu a intervención de Eva Gutiérrez, que é a voceira da plataforma, no que no pleno de decembro da Deputación o PP se comprometía coas familias. E quero que escoitedes o escrito e pensedes individualmente, porque eu que digo, isto afecta a moitas familias que están sufrindo moito. Di así: Ola, bo día a todos e todas, chamome Eva Gutiérrez e son nai dun neno de 17 anos que se chama Xavier, tamén son membro da plataforma PROCAP. Quixera primeiro explicar o que significa ser nai dun neno especial, dun neno con discapacidade. A miña vivencia é igual que a da calquer pai, calquer nai que están hoxe acompañándome en pequenas variacións segundo o diagnóstico, pero cos mesmos sentimentos. Cando nacen os nosos fillos esperamos, desexamos un meniño que non sufran patoloxía algunha, polo menos nada que non se poida solucionar cunha mínima intervención médica. Cando iso non é así e nos comunican do seu grave problema, da súa discapacidade, comeza o noso calvario e, como non, o deles. Pasamos por fases de negación, confusión, rabia e ira, dor, culpa e tristura. A quen lles lembra isto, pois sí, a un duelo porque é o que sufrimos. O máis parecido a un duelo por unha persoa miúda, polo noso fillo que non é como esperamos, que ten problemas serios e en moitos casos son imposibles de resolver. Atopámonos soas, ningún do ámbito hospitalario é quen de acompañarnos, posiblemente porque non hai protocolos de actuación para estes casos. Ás veces, cando notamos que os nosos fillos non evolucionan correctamente, algúns sanitarios din que nos preocupamos demasiado e despois dámonos de bruces coa cruda realidade. Terapias, consultas médicas pasan a ser o noso día a día e atopámonos nos pasillos dos hospitais as nais e pais que pasan polo mesmo. Aí sentimos a calor humana. Comeza a seguinte fase, a aceptación, o enfrontamento real á situación que temos entre as mans, que non é outra que darlles aos nosos pequenos todo o noso apoio e todo o noso traballo. Adicámonos en corpo e alma a eles. Establécese un vínculo que nunca desaparecerá e loitamos con e por eles cada día da nosa vida. É duro, pero tamén produce satisfacción, unha satisfacción de que en o que o facemos o estamos a facer moi ben, extraordinariamente ben. O meu fillo non pode falar, hai que darlle de comer, vestilo, duchalo, fregar os seus dentes, cambiarlle o cueiro e agora, como adolescente, afeitalo. Recoñece o que tiven que aprender e a nova aprendizaxe xuntos, el que nunca está quieto nin se move, quero, en certo modo, axudar a súa mamá e compañeira de loita do día a día. É un bebé de 6 meses, pero con 17 anos, como dixen, terapias, consultas médicas, burocracias varias, pero a miña conclusión final e a dos pais e nais que hoxe están aquí é que os nosos fillos non van a ver vida desde outra perspectiva porque son nobles, sen dobleces, sen maldade e, por riba de todo, loitadores. Comprenden agora por que estamos aquí? Comprenden por que seguimos loitando por un centro de atención a persoas de discapacidade público e xestión pública e directa pola Xunta de Galicia? Pois porque eles nos fixeron ser fortes e porque llo debemos. Despois do ámbito sanitario chega o proceso de escolarización que tamén é moi complexo e os nosos fillos cumpren anos ata que chegan os 21, idade na que precisamos centros de día ou centros residenciais para que haxa certa continuidade nos seus cuidados. Estas etapas, a sanitaria e de educación, son responsabilidade directa da Xunta de Galicia cas súas correspondentes consellerías, a de Sanidade e a de Educación. Polo tanto, o proceso natural é que a Xunta de Galicia continúe asumindo a súa responsabilidade na atención dos nosos fillos, que a Consellería de Política Social que a Consellería de Política Social non delegue algo tan sensible como é a discapacidade. Familias do Colexio de Educación Especial Miño de Ourense dámonos conta de que na provincia de Ourense hai centros para nenos de máis de 21 anos, sí, privados, concertados, hai asociacións, pero non hai un servicio público. É dicir, non hai un centro de atención a persoas con discapacidade como nas outras provincias. E preguntámonos por qué.
Estamos no ano 2016, a plataforma ProCap nace en febreiro dese ano e comeza a súa andaina reunións na Xunta de Galicia, unha manifestación multitudinaria en Ourense co apoio de todos e todas as ourensás, recollidas máis de 50.000 firmas conseguidas na rúa polos pais e nais e mesmo estivemos neste foro defendendo o que hoxe defendemos. Todos os que naquel momento conformaban este foro apoiáronos por unanimidade e sei que vostedes tamén están connosco. Aquel día nos estábamos tranquilos porque se hoxe todos os que aquí presentes defendemos un mesmo can público xestionado pola Xunta de Galicia igual co resto das provincias galegas que nalgún caso xa leva funcionando hai máis de 30 anos, debater a estas alturas porque queremos isto, coido que xa non é necesario. O único que importa é que Ourense, a provincia onde naceron os nosos fillos, a provincia que todos vostedes representan, non sexan diferentes ás demais, xa que nos levan vantaxe nesa carreira. Non permitan que Ourense estea a cola de Galicia. Conseguir o CAP levounos moito tempo, demasiado. Agora xa está construído. Non nos demoremos máis. Os nosos fillos e fillas non teñen tempo. Están a piques de entrar no 2025 e 9 anos pasaron e hoxe sentímonos orgullosos de todo conseguido ata agora. Conseguimos un CAP público de xestión pública e directa por parte da Xunta de Galicia, un compromiso que a Xunta asinou e fixo que os nosos fillos e fillas, pero agora a Xunta quere dar un paso atrás e privatizar ou concertar un servicio esquecendo as súas promesas. Non debemos permitir que eso suceda. Un CAP de xestión directa pola Xunta non é só unha necesidade para os nosos fillos, é unha cuestión de responsabilidade pública e un dereito das nosas familias da nosa provincia. Somos a única, repito, a única provincia que non ten un. Temos que loitar para que a Xunta cumpra a súa palabra. Nós como plataforma, como nais e pais, estaríamos dispostos e encantados de acompañalos á Xunta de Galicia, a vostedes, os representantes que vostedes designen. A vostedes, señor presidente, isto é na Deputación. A responsabilidade da Xunta é clara e non imos deixar que se desvíen da promesa feita connosco. Non se trata dunha demanda, senón dun dereito para os nosos fillos e fillas que merecen un servicio totalmente público de xestión directa sen intermediarios privados que buscan beneficios persoais. Sabemos que este é un obxectivo común para todos os presentes e quizáis xuntos logremos o que é mellor para Ourense e non seguir sendo diferencialmente inferiores ás outras provincias. Deixo aí porque é un pouquiño extenso. O vosso voto xa foi xustificado, pero agardo que os compoñentes do Partido Popular pensen individualmente e non como marca política. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Queda rexeitada, polo tanto. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción do PSOE para a organización dun acto de conmemoración do centenario da incorporación de San Cristóbal de Rego de Igón a Ribadavia. A Comisión de Servicios Municipais, na súa sesión de ata 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte ditame. Organización dun acto de conmemoración do centenario de incorporación de San Cristóbal de Rego de Igón ao Concello de Ribadavia. Proposta, un acto organizado no Concello de Ribadavia conmemorando o centenario do Acordo Plenario de 1925 coa participación da veciñanza. Organizar entre as diversas administracións públicas, Deputación, Xunta, Estado, un debate ou xornada sobre o modelo territorial municipal do futuro coa colaboración da Universidade. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno os membros do PP. Gracias, señor secretario. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, boas tardes a todos. Tedes a moción diante vosa. Simplemente aquí non se trata de abrir feridas con outros concellos limítrofes. Vamos facer un pouco de advocatos diaboli. Aquí o que se trata de conmemorar é que deste ano 1925 San Cristóbal de Rego de Igón é parte de Ribadavia, non destos reis católicos, como pensarán moitos. É simplemente destacar ese feito. Tamén hai que situar o contexto histórico da época, porque aquí sempre se fala do golpe de Estado do 36, pero tamén hubo un golpe de Estado na nosa historia no setembro do 23 con Primo de Rivera. Do 23 ao
o 25, que está nesta época, os alcaldes apareceron e foron sustituídos por militares. Simplemente hai que tener eso en conta. Hubo unha modificación promovida daquela época por José Calvo Sotelo, que era director da administración local, con unha forte presencia aquí de seguidores na comarca de Ribeiro, sobre todo en Ribadavia, e se modificou a incorporación de entidades menores. Entidades menores, a que sigue persiste no Ribeiro, que é a de Verán, pois se acolleron aquí isto de San Cristóbal de Regodegón, apartándose de Beade e de Carballeda de Avia respectivamente. Beade acordou no novembro de 25 a segregación a favor de Ribadavia e aumentándose así a población de 5.090 daquelas a 5.800 habitantes, recordando que a comarca de Ribeiro daquela época tiña 40.000 personas. Hubo un intento tamén de meter unha parte de Esposende, Santa María de Esposende no marzo 25, non cuadrou. Despois, posteriormente, no 47, incorporouse Presigueiro a Granxa do Teiro a Ribadavia, que era de Melón, defendendo, digamos, esa segregación o cura Basilio Álvarez nas Cortes do 11 de marzo do 34, e hai que tamén aquí lembrar, facéndolo de Tocados Diablo, porque seguro que Brais vai, digamos, recordarme esa instancia, que pode dicir, bueno, poden molestarse Beade e Carballeda. Xa tuvemos un conflicto hace un par de anos, gobernando nós entre o noso Consello de Facenda de San Cristóbal e o alcalde de Carballeda de Avia, por os lindes, que fronteiras había aí. Hai que lembrar aos dos concellos que cando se constituíron os concellos despois do trienio liberal que falastes naquela época, en 1858 Ribadavia cedeu terrenos, háblese de San Esteban de Nova, Sá e Villariño, a Carballeda de Avia. E despois Carballeda de Avia adquiriu entre o 61 e 64 de Beade, Faramontaos, Valde, a Belenda de Espenas, Beiro e Muimenta. Entonces, o que tiñan que estar máis molestos é Beade con Carballeda que máis con Ribadavia. Hubo un intento do 1873 de recuperar Beiro para Beade, pero non foi palante. No 56, hubo intento tamén dos veciños de Barcia, que pediron expresamente incorporarse a Ribadavia porque quedaba máis preto os servicios, o comercio, a atención que van, o médico, etc., pero naquela época as autoridades franquistas diciron que non, porque senón Melón perdería estatus e población. Nos anos 60 hubo un intento, habendo unha lei franquista dunha chamada fusión voluntaria de 3 concellos, si se agrupaban, conseguían 10.000 habitantes. Daquela eran Carballeda, Ribadavia e Beade. As características, o que defendían daquela, eran case como hoxe en día. Xestión de agua, as comunicacións, daquela época era telefónica, hoxe sería fibra óptica ou telefonía móvil, etc. Infraestructuras de camiños, comunicacións, mellorar o transporte público, xa había queixa que autobuses e trenes non satisfacían a demanda. Entonces, desa época, seguimos arrastrando certas deficiencias infraestructurales. O que propoñemos é, digamos, en facer un acto sinxelo que participaba en Financer. Invitamos, por suposto, os alcaldes de Beade e Carballeda, seguramente que non se van mosquear por esa invitación, pero que intentamos impulsar é que queremos no futuro para a administración municipal, sea na comarca do Ribeiro, na provincia de Ourense e en Galicia en xeral. É viable manter concellos tan pequenos? Hai unha fórmula. A fusión voluntaria, si, se acolleron 2. En outros países do entorno, que eu coñezo bastante ben, en Dinamarca foi por mano militar. O sea, todos os concellos inferiores a 5.000 euros desaparecen por orden de arriba. Suiza, curiosamente, teñen unhas leis que establecen se un ou 2 concellos limítrofes non son viables económicamente por un largo tempo, se incorporan forzosamente o concello que teña a economía máis saneada. Unha forma mellor a estudiar, pero, bueno, esos son, digamos, fórmulas por futuro. Entonces, por miña parte, organizar entre as diversas administracións públicas que están aquí implicadas, que sería a Diputación, que xestiona, digamos, fondos provinciais, a Xunta, que ten unha Dirección Xeral de Administración Local, e o propio Estado, que, bueno, podían reformar no futuro a bases de lei de réxime local, porque a que temos actualmente a lei de bases de réxime local é para unha época
que non está agora vixente. Unha época de fax, unha época de correos, telégrafos, etc. Xa estamos digitalizados, estamos con telefonía móvil, etc. Entón, hai que facer un debate. Que futuro queremos, digamos, para o réxime local aquí en Galicia? Por miña parte, pois, nada máis, e agradecer a atención prestada a esta moción. Ben, grazas, moi breve. Nos vamos a votar a favor e o que si pedimos, si sale aprobada, que entendo que sí, que se faga, non como outras mocións que se trouxo o Grupo Socialista, que se trouxo o BNG e que trouxemos tamén Ribeiro en Común e están sin facer. Algo que, polo menos, unha parte se faga, non? Algo, creo que non costa moito, mostraría interese e estou moi de acordo co debate que hai de fondo. Basta con ler un pouco de historia, non foi falta ser historiador para saber que non estamos inventando nunca nada. Todo sucedeu xa antes e a necesidade de unir forzas e a de modificar fronteiras sigue existindo. A proba está clara. Grazas. Sí, tamén moi breve, que o noso voto vai ser a favor con toda a exposición tan que nos acaba de agasallar Gulín. E, bueno, efectivamente, que saia aprobada, pois que se poida facer unha conmemoración coa participación de toda a veciñanza e que nos sempre imos apoiar todo o que sexan decisións democráticas dos povos. E, bueno, no de unir e falar organizar diversas administracións públicas para falar, iso seguramente será máis complicado, porque cada un vai defender o seu, pero, bueno, sí que é verdade que agora mesmo no Ribeiro hai concellos moi pequenos, con moi poucos habitantes, e que a tendencia non é a ganar poboación, senón todo o contrario. Oxalá fora en todos os concellos para arriba, que poideran gañar poboación e moitas cousas máis que eso tamén é importante. Grazas. Que anda para o Grupo Popular? Nos imos votar a favor, obviamente. Pouco máis que decir, porque, bueno, a verdad, xa nos diches a todos unha boa lección de historia, porque pos que non acostumbramos. No, pero como sempre cho agradezco, como sempre cho agradezco, como te dices, intentaremos que ninguén se sinta un pouco ofendido, pero nada máis. Gracias. Quenda de peche, Luís. Sí, aquí, como xa continuando, aquí non se trata de abrir feridas con outros concellos, incluso falaré personalmente cos alcaldes se é necesario, que a mellor algúns da historia do seu povo non estarán moi documentados. Pero, bueno, esa é a intención, simplemente, porque sempre me atopo na rúa con xente que, bueno, pois descoñecen a historia de Ribadavia. A mí había que facer unha labor tamén no instituto, pois pensar que, bueno, San Cristóbal e Presigueiro, que están aí, non están destos reis católicos nestas guerras napoleónicas, se foron incorporando pouco a pouco, por unhas circunstancias históricas da época, había que explicar. Algo que aquí me chama moita atención, que se fala, necesariamente hai que falar da época franquista, pero a dictadura de Primo de Rivera se pasa así un pouco por encima. Este ano estamos en centenario, do 23 hasta o ano 30, que estuvo Primo de Rivera, pois está falando moi pouco o que consistiu, o que aportou, que significancia tuvo por o Ribeiro. Aquí había moita xente metida na política, apoiando o general, apoiando a José Calvo Sotelo, que despois foi diputado por Carballiño, etc. Hai un diario dun alcalde, Manuel Meruendo no Formoso, que se podía editar e publicar, onde se ve as vicitudes da época. Incluso o que é hoxe en día moi normal nos partidos políticos, as liortas internas, o egos, etc., da Unión Patriótica, que non se aclaraban, os favores que pedían, etc., que nos dan cumprido, o caciquismo, o enchufismo. Entón, é unha época moi interesante, que está incluso aquí no archivo do Museo Etnográfico de Ribadavia, a correspondencia de Manuel Merenda Farmoso, incluso no archivo de Pontevedra se pode ver moitas cartas de entre Xosé Calvo Sotelo coa comarca do Ribeiro, que sería, digamos, interesante no futuro organizar mellor unhas xornadas históricas nese ámbito. Sin máis, agradecer a vosa opinión a esta moción e, bueno, siga usted con Souto. O
Goberno do Estado a aprobación inmediata dun Real Decreto Lei individualizado sobre as axudas en materia de transporte. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte dictamen: solicitar ao Goberno do Estado a aprobación urxente dun Real Decreto Lei individualizado que garanta as axudas, descontos e bonificacións en materia de transporte que se fagan novamente efectivas con carácter inmediato. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol do Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno PP, PSOE e Ribeiro en Común. Bueno, pois evidentemente esta moción decae porque mira, que solicitábamos que fora urxente e foi urxente. Realmente, do cal nos alegramos moitísimo porque neste decreto, como xa dixemos, iba un escudo social moi importante, non só as axudas para a bonificación de transporte, senón outras que tamén nos parecían importantes, como era a revalorización das pensións, que se falaron no seu momento. Digamos que enfocámonos un pouco no transporte porque o BNG xa ten presentado varias mocións relacionadas co transporte en liñas de autobuses que van desaparecendo, en liñas de trens que van desaparecendo e que ao final nos estamos quedando sin transporte, sobre todo as zonas rurales como son as nosas, que non temos quen nos acerque a Ourense casi. Ahora parece que o que prima é Madrid, conexión con todas as partes, pero Ribadavia Ourense, ou Carballiño Ourense, outras, entonces, ou Vigo mesmo, sí, ou Vigo mesmo. Hai xente que ten que ir a Vigo un día e volver casi o día seguinte, entonces viña un pouco orientada tamén neste sentido, e se non temos tampouco un transporte público onde poidamos utilizar esos bonos que se dicen, pois seguiremos estando marxinados, e nós non queremos quedar marxinados. Unha alegría que se aprobe o decreto, que tamén unha alegría que se sumara ao PP. Moitas grazas. Maite, cando dixeches de que a moción, non sei, retirámola da orde do día, non digo eu. Vale, perfecto, pois entonces se retiramos a moción da orde do día, señor secretario, e pasamos ao seguinte punto, que é o octavo, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello adquira en propiedade terreos con obxecto dotacional para destinalos a un servicio. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia adquira este solar do barrio de San Lázaro en propiedade para destinalo a un servizo de ben público como a nova residencia de maiores, vivendas públicas ou outras iniciativas en beneficio da nosa sociedade, e que en consecuencia se cree unha partida a tal efecto nos vindeiros orzamentos 2025. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, resérvase para o Pleno os membros de PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, unha pena que non este Nacho, porque quería facer un apercibimento e quería non tampouco enturbiar nin non falar das mocións que presentaban os demais grupos. Vou a ser moi breve. O digo porque o apuntei e me gustaría que o secretario recoller en ata que Ribeiro en Común polo menos se queixa das formas da intervención do alcalde no punto 4. E me explico. Se dixo por parte do alcalde que aquí levan aguantando un chorreo descomunal. Eu creo que debería retirar esa expresión, a dixo dúas veces, ou aclarar, porque deduzco que por nós non pode ser. En todo caso, aclarar a que se refire e a quen se refire, pero a nós nos parece, sin darnos por aludido, nos parece unha falta de respeto pleno e os grupos que interveñen. En todo caso, recordo unha cousa importante, e que para min é sustancial, que hai unha ordenanza e unha normativa de regulamento do Pleno. E o alcalde quen dirixe o Pleno. E non pode intervir e cronometrar o tempo. Pero que non pode valorar, nin cualificar, nin descualificar as intervencións dos demais portavoces e grupos. E despois, xa non entro na intervención maniquea e demagóxica del bien e del mal, os outros gobernos todos, desde
desde o século pasado aos deste século XXI. Todos facémolo para mellorar a vida dos nosos veciños. Nos tamén, o anterior goberno tamén, e os outros tamén o facían por iso. Pero, a pesar diso, de que todos o facemos para mellorar a vida dos nosos veciños, desde que nos levantamos ao que nos deitábamos, os outros gobernos tamén o facíamos, eso se sobreentende, tiñamos que aguantar na prensa e nas redes acusacións tales como goberno trilero, este é un goberno trilero, o peor da política, etc. Por non falar de que un hotel que está a punto de acabarse se nos acusou de que malvendíamos, outro exemplo máis, malvendíamos o patrimonio municipal. Ben, pois falando de patrimonio municipal, a moción de Ribeiro en Común, entre outras, dito isto, e sin menoscabar o que quero decir, solo é unha proba máis de que facemos tamén propostas en positivo e que tamén estamos aquí para mellorar a vida dos nosos veciños. E o facemos desde que nos levantamos hasta a hora que nos deitamos. E non ganamos nada, non sabemos que non temos carreira política na Deputación, ni no Parlamento, nin sabemos de outras cousas. Ese non é o noso obxectivo. Non o é. Somos unha agrupación humilde, veciñal. Eso sí, temos as cousas moi claras. E poñemos en riba da mesa do goberno que hai unha propiedade que se vende, sabemos do déficit de solo dotacional e para destinalo a cuestións públicas que ten o Concello, que é inexistente, e da pouca que ten vai haber problemática, eu creo, para destinala aos terreos do campo da feira. Bueno, eu creo que isto nun portal inmobiliario está a 150.000 euros, son casi 5.000 metros cuadrados, solar, urbanizable, e creo que hai capacidade por parte deste goberno de facer ese desembolso. Mais si cabe, cando hai un compromiso da Xunta de Galicia para facer e invertir en Ribadavia, isto a nós é o que se nos di, para invertir en Ribadavia. Esta mesma semana estivo a Conselleira de Medio Ambiente, outro día, outras semanas están outras conselleiras, e agardamos que estas visitas sempre veñan con compromisos de investimento. E de verdade, o decimos e traemos esta moción con total honestidade. 150.000 euros de partida, que se poden negociar. Un solar que é urbanizable e que ten máis metros que o único terreo que temos e máis dereito de construción. Máis dereito de construción, que está moi ben ubicado e que, ademais, valería para dinamizar e mellorar unha zona do noso municipio que leva demasiados anos mal. Entonces, creo que se o goberno fora responsable e consciente de que hai déficit de solo, non só para un asilo ou para unha nova residencia de maiores, é que hai déficit para a vivenda. Desde o ano 2003 non se inaugura ninguna vivenda de promoción autonómica en Ribadavia. Esta sería tamén outra oportunidade, outra posibilidade máis, pero é que temos déficit de outras infraestructuras e a ubicación francamente fantástica. Entonces, bueno, creo que os argumentos a favor están en riba da mesa, non sei se haberá para xustificar o seu voto en contra, o veremos. Gracias pola atención. Bueno, pois a nos parece ben que por parte do Concello que se poida facer esta adquisición. É unha boa zona, ben comunicada. Sí que, bueno, acaba de decir que podría ser un solar urbanizable. Nos, igual, tamén dentro do Concello se podía facer unha tasación, evaluar que tipo de equipamento se podría facer aí, pero, bueno, calquera das cousas que se mencionou é necesaria para Ribadavia, tanto a residencia como vivendas que estamos. Parece que
Ribadavia como que xa non ten para onde medrar nese senso, cando outros concellos sí que foron capaces de seguir construindo, e agora parece que tamén hai demanda de vivenda, hai demanda de alquileres, entonces tamén podería ser unha boa oportunidade. Non sei se o goberno contempla esta proposta que trae Ribeiro en Común, pero o BNG vai votar a favor. Eu, nada, non estaba antes, pero me anotaron os compañeros o que dixeches que se estuvera eu a quen se refería. A min, a verdade, sinceramente, a min que digan o do chorreo ou que votamos non sei que, dame un pouco igual, porque a min o que me importa xa é as formas. Digo as formas a hora de tratar a institución. Entonces, sei que non van a retirar, tampouco é unha cuestión que tal. Eu aquí aguantei moitas horas de outras cousas, e con unha demagoxia total do Partido Popular, ou sei que tampouco vou a ser ahora aquí quen diga que evaluar se son chorreos ou non, ou se tal. A verdade é que o que me importa a min é a forma de actuar. Mais alá de eso, me explico. Comparto contigo a sensación que tes, porque non houve faltas de respeto ni nada que se lle supoña, entonces podemos votar máis ou menos tempo, pero sí que vou dicir unha cousa. O Partido Popular, si pensa que os plenos son tan extensos e quere regular, ten unha maioría absolutísima para facer as cousas. Hai que ter valentía. Vostede pode coller e limitar os debates, pode limitar as mocións, pode facer cousas que, por certo, eu plantexei como alcalde, acórdase, e vostede non quixo, cando era oposición. Entonces, ella sí, por iso non é unha cuestión de pedir, non, é que me riñó, non, é que volvemos ao de antes. Coherencia. E a coherencia se mantén andando. E vostede non a ten. Entón, ese é o problema. Chorreos, bueno, sí, chame o que queira. Eu, dende logo, creo que non lle faltamos a respeto a ninguén. E, polo tanto, podemos ser máis extensos ou non. Volvo a dicir, pode limitar o que vostede queira. Neste momento ten, xa que presume de vir aquí a traballar polos veciños, ora, o que se ofende un pouco que decía, como se os que estivemos aquí agora 22 anos, estivéramos aquí mirando para ir a min, xa sei que se me chamou de todo, é máis, home, porque ao mellor non teño ese carácter que ten vostede de dicirle a todo o mundo o que quere oír. Si é verdade que eu non o teño, a quen lle teño que dicir o que non está ben, ao mellor o fago. Pero hai unha cousa, desde a mañá a noite, e agora centrándonos nesto, traballando por este concello. Por certo, con moitas menos motivacións, ao mellor, de todo tipo. Poderíamos haber feito outras cousas, estar noutros lugares. En todo caso, digo, centrándonos nesto, non sei o que vai a votar o Partido Popular, eu, quizás, o único que podíamos ao mellor estar non en desacordo, porque as cousas se poden sempre chegar a acordos cando nadie ten a verdade absoluta, non? Pero nós, evidentemente, por ser coherentes, seguimos mantendo, por certo, hoxe falando cunha persona próxima ao Partido Popular, me decía que non teña nada que ver con política ni nada, me decía, eu creo que ademais de xeito de boa fe, me decía que o tema de abordar o ambulatorio no seu lugar que a propia Xunta nos pediu e para o que compramos terrenos, porque aquí todo o mundo ahora se olvida que o gasto que fixo o Concello. E temos unha agrupación de parcelas de carácter público ou
así estaban contempladas e que habría que cambiar ahora se se quixera facer outra cousa, pero quero dicir, nós seguimos mantendo que o centro de saúde, por exemplo, ten que ao mellor plantexarse onde se plantexaba. Tamén creemos que o centro de maiores e demais pois ten que ser onde se plantexa e onde se plantexaba. Pero xa volvo a dicir, esa é unha cuestión que me imagino que Ribeiro en Común, me imagino que Brais plantexou opcións como posibles alternativas para facer. Tamén fala de outras cousas. Tamén pode ser, pois evidentemente, vivenda pública que boa falta nos fai neste concello, porque xa teño dito outras veces, eu me quedei abrallado de que moita xente che ven a preguntar onde hai pisos de alquiler e demais. Alquiler, digo, habitual, enténdase. Do outro vamos sobrados, e vámoslo deixar aí. Vamos sobrados. Bueno, pero eu creo que sería unha cuestión, ao mellor por prioridades e porque as outras demandas son importantísimas, pero si poden ter lugar, pois sí que sería. Pero, dito isto, o que se plantexa, a mí me parece, é máis, teño que reconocer unha cousa. Eu non sabía, e neso hai que darlle o mérito a quen o ten, que neste caso é Ribeiro en Común, por traer a proposta. Eu non sabía, coñecía, e son coñecedor desa parcela, coñezo as persoas propietarias porque algunhas tiñan vinculacións con este concello, e, polo tanto, sei desa parcela, e se falou moitísimas veces no concello, por moitos motivos que ahora non veñen ao caso, pero se falou moitas veces, e por iso recoñezo que eu era descoñecedor de que se vendía. Non me fixei nunca, non coincidiu que fun a pé ou que fose, e menos que se pedía este precio. Xo digo claramente, e o digo porque eu me encarguei personalmente de xestionar outro. Por iso digo que aquí xa se fixo deste tipo de cuestións. Xa se fixeron operacións deste tipo. A nadie se lle escapa que foi un goberno bipartito quen comprou o campo da festa dos veciños de Francelos. E por bastante máis cartos naquel momento que o que costa isto. E era unha lei de oferta e demanda e, polo tanto, o Concello creía que era o que tiña que facer e o fixo. A diferencia, o que terá que evaluar o goberno, é que naquel momento que non mercou foi a Xunta de Galicia. E foi a Consellería de Medio Ambiente, porque iba destinado a un fin en si mesmo. Pero eso supoño que o alcalde, que agora vamos á segunda parte, eu paso de que me digan dos chorreos, pero sí que lle teño que dicir unha cousa. El foi o que prometeu que estiba a ser a panacea dos concellos e que iba a vir de todo. A min a proposta me parece excepcional e, polo tanto, lle digo ao alcalde que, primeiro, que a vote e, segundo, que faga o imposible para conseguir esos recursos. Porque sí que é verdade que é unha boa oportunidade. E non vou a dicir, Maito decía que teria que ser un perito e tal, ou alguén que evalúe. Pero eu, desde a miña óptica de haber xestionado outras, porque tamén se agregaron outras ao campo da feira, porque había que mercalas, e naquel momento moitísimos menos metros, este concello pagou máis. Quero dicir, non me acordo ahora, pero máis. E tendo en conta, ademais, que, como dice Brais, é zona urbanizable que ven recollida así no pexón. Igual que era zona urbanizable, que tamén hai que dicilo, por eso se pagou tanto, naquel momento, a zona o campo da festa de Francelos. Bueno, había que facer unha serie de agrupación, era como unha agrupación, entón implicaba outras cosas. Era un área de reparto, para ser máis concretos. Estaban a piques de compralo, por certo. Entonces, quero dicir, se non o compramos dentro do Concello, mercamos, unha inmobiliaria que anda un pouco avispada o vai a facer. Non sei exactamente ahora que alturas ten recollidas, non o recordo, baixo máis 2. Pero bueno,
é unha superficie suficientemente importante para quitar rendimento por eses cartos. Así de claro, porque só hai que ver un edificio que hai ao lado, que non sei cantos pisos son, pero tal. Entonces, en definitiva, eu creo que é unha boa moción, é unha moción interesante para o Concello, e independientemente do uso que lle demos despois, eu creo que era unha oportunidade para facer un esforzo. Xa digo, se iso se fai por parte do Goberno, vai a ter o noso apoio. Xa o digo, se hai que facer unha operación de crédito, tamén nos parecería, se é posible, que non o sei, eso o descoñezo, pero tamén me parecía interesante. Por lo tanto, ten todo o noso apoio e, ademais, lle damos os parabéns neste caso a Ribeiro en Común, porque me parece, ou nos parece, que é unha boa moción, é unha cuestión importante para o Concello. Ben, moitas grazas, que na para o Grupo Popular. Sí, gracias. O noso voto vai ser a abstención, non porque non nos parezca unha boa opción, sino simplemente porque, bueno, estamos esperando determinados informes que creemos que son necesarios antes de tomar unha decisión e, bueno, simplemente por iso o noso voto vai ser a abstención, nada máis. Ben, moitas grazas, que na de peche para Ribeiro en Común. Supoño que non hai ninguna segunda quenda, entón pecho, non? Vale, grazas. Ben, alegrome que vaya a sair adiante, agradecer a quen votou a favor e agardar e desexarlle ao Goberno que o execute, é dicir, o procedimento administrativo está claro, evidentemente hai que facer uns trámites administrativos, se se quere poñer como solo dotacional, poden ser uns poucos meses, en todo caso, se se comeza o antes posible, antes de que acabe o ano estaría, para poñelo como zona dotacional. Para adquisición e compra pode ser inmediato, unha vez se compre, digo, se aprobe o orzamento. E isto creo que é o sustancial. O poñemos no acordo, no único acordo, que o poñemos de forma aberta, como dixo Nacho, efectivamente o poñemos de forma aberta para aberta a todos os grupos. Nos temos claro que aí sería o idóneo para a nova residencia e non no campo da feira. Eso sí, hai que recordar que aínda en 2022, no anterior goberno de esquerdas, está aprobado e está feito un anteproxecto que é importante, digo porque que despois se venderán as cousas como se venderán, pero é importante salientar que hai un proxecto do anterior goberno para novo asilo. Mellor dito, non do anterior goberno, no anterior mandato, para o novo asilo, na horta de Santo Domingo. Iso é así. Entón, hai un traballo xa feito. Aínda así, nos seguimos defendendo que debe ser aí, porque é un edificio que estaría cara a zona de Rúa Otero Pedrallo, non cara á igrexa, nin ao Vic. En todo caso, sabemos todos como está urbanizado Orchales daquela maneira e creo que este tipo de edificios quedaría ben acoplado. En todo caso, tamén nos parece propicio, e incluso para os residentes, os futuros residentes, creemos que está moi ben a zona de San Lázaro. E sea para eso, por eso deixamos aberto, para que sea máis aceptable por todos os grupos, non só por Ribeiro en Común, sesa para vivendas ou sesa para outro tipo de infraestructuras que o Concello aínda as ten que facer, evidentemente creemos que é unha compra boa. Agardemos que non só salga aprobada a moción, sino que se leva a cabo. Estaremos evidentemente vixiantes. E a primeira proba vai a ser nos orzamentos 2025. Aí se vai a ver, en febreiro, dentro de pouco, a vontade deste goberno se quere adquirir isto ou non. O digo porque o precio actual e os seus dereitos urbanísticos pode ser que como pasou co Muiño da Raíña, que o noso anterior goberno quiso facerse con el, veña un particular e o compre. E isto, eu creo que é unha pena para Ribadavia, xa que ten bastante déficit deste tipo de terreo. E por último, quero recordar que está moi ben en este casi 2 anos que levamos de legislatura, moitas cousas e estou seguro que o goberno está moi contento. Os cidadáns siguen esperando moitas das promesas
E non só deste goberno, sino de cousas que se foron deixando polo camiño que están sin facer. E o novo asilo é un deles. Pero tamén o novo cementerio. Tamén o novo cementerio. Tamén o centro de día. Temos unha serie de infraestructuras que está moi ben, nos o decíamos en decembro na nosa moción, as luces están ben, pero o traballo tamén. Entonces, ou temos postos de traballo e temos mellores servicios, ou Ribadavia, de verdade, e isto é algo colectivo, non só do actual goberno, é algo colectivo, non terá futuro. Agardemos que sí, e, desde logo, por Ribeiro en Común non vai a quedar. Grazas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra non hai. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta. Pasamos agora ao, se lles parece, o punto 9 e o 10º. Debatímolo de modo conxunto porque van máis ou menos sobre a mesma materia. Entón, pasamos ao debate conxunto dos puntos 9 e 10. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptouse en dictamen. O Pleno do Concello de Ribadavia manifesta a súa oposición ao proxecto de parque eólico na Serra do Coto de Novelle pola gravidade dos impactos paisaxísticos, culturais, ambientais e sociais. O Concello comprométese a colaborar con entidades e colectivos en defensa do territorio para evitar a execución deste proxecto. Dase traslado este acordo á promotora do proxecto e á cidadanía de Ribadavia. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno, PP e PSOE. A Comisión Especial de Contas adoptou o seguinte dictamen. Que o Concello de Ribadavia se posicione en defensa do valor medioambiental e natural do Coto de Novelle e se promova unha declaración institucional ao respecto, rexistando a instalacións de macroproxectos como este no noso medio. Trasladar este acordo aos Concellos do Ribeiro, Xunta, Deputación e Estado, delegacións dos Ministerios de Enerxía e Medio Ambiente. Que se acorde manifestar a necesidade dunha nova política enerxética para Galicia que respete o medio natural e beneficie o territorio e as persoas. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a polo Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno os membros do Partido Popular e PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Quenda, en primeiro lugar, para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Esta moción semellante xa foi presentada, creo que tamén polo Bloque e Ribeiro en Común en setembro do 23, empezando a legislatura, e se refería a macrobalsa ou a megabalsa que se quere ou estaba planteada a construir encima do Coto de Novelle para trasladar agua desde o encoro de Castrelo ata a cima do monte. A este macroproxecto lle hai que engadir dous máis que está en alegacións, un deles hasta o 20 de febreiro, que é un macroparque tamén de eólicos, tamén no mismo monte, e un terceiro que é de fotovoltaicas. Bueno, entonces nos entendemos que é un abuso, é un pouco abusar do noso entorno, é abusar, ademais, de maneira gratuita e de pagafantas, porque aquí veñen empresas de fora, estropean e xeneran un impacto terrible no noso medio, no noso espazo natural, na nosa fauna, no noso propio clima, como foi o de Castrelo de Miño, e as súas néboas que nos regala frecuentemente, e, sin embargo, pouco queda aquí de beneficio. Nin estes macroproxectos poucos postos de traballo van a xenerar, moitos técnicos e seguramente non da comarca, e, sin embargo, o impacto nunha montaña que é non só o centro da comarca, sino que é visible desde moitos puntos en moitas comarcas lindeiras, creo que vai a ser non merecer a pena. E é unha montaña, ademais, simbólica xa desde os tempos anteriores prerromanos. De feito, o seu nome xa si o di.
e, polo tanto, bueno, creo que lle debemos un respeto por parte dos actuais habitantes, porque non vamos a estar aquí sempre, por moito que algún o crea, aquí non vamos a estar sempre. Entonces, eu creo que estamos obrigados coas seguintes xeracións a deixarlle un sitio como mínimo parecido ao que recibimos, parecido, e desde logo non tan degradado como yo vamos a deixar. E creo que isto é suficiente para apoiar as mocións. Grazas. Bueno, pois concordo totalmente, porque de feito a nosa moción sí que iba un pouco máis referida ao parque eólico que está contemplado na Serra do Coto de Novelle, pero sí que levamos desde sempre co da megabalsa e outras cousas reivindicando que, como sempre decimos, acabas de decir, o espolio da nosa terra, sin que no fondo aquí sempre nos veñen proxectos que ameazan para nós, por menos o noso solo, a nosa agua, o noso vento, a nosa vida natural, e ao final non repercuten para nada na economía social, nin na vida dos veciños, como acaba de decir, da nosa comarca. Podemos falar das canteiras de melón, como se di aí, dos parques eólicos na Serra do Suído, nas centrais de bombeo no Coto de Novelle e Filgueira. E agora neste proxecto que nos presentamos, que parece que se quere instalar no Coto de Novelle, que contempla a instalación de ares generadores de ata 220 metros de altura. Nos poñemos aí en canto a estrategia a paisaxe natural que nos rodea, en que pode afectar, e sobre todo tamén no patrimonio cultural, na biodiversidade, nas aves, incluso na saúde da poboación, porque o impacto previsto é moi severo e permanente, destacando o impacto do ruído que poida producir. Traemos estes acordos ao pleno, e nos parece moi importante, porque, como sempre decimos, aquí producimos e outros se levan o que nos producimos, e temos que intentar que a riqueza se quede no noso territorio, repercuta nos veciños. Estamos ahora tamén a piques que nós tamén xa temos traído, de que remate esta concesión da mini central de Presigueiro. Xa ten concedido unha prórroga máis de 50 anos, pois o mellor tamén era xa o momento de que empezara a revertir nos veciños e que se convertira nun ben público como xa creo que xa pasou o suficiente tempo. Nada máis, concordo coa exposición de motivos tamén de Ribeiro en Común. Sí, bueno, como os autores da moción os dous xa máis ou menos explicaron, eu xa teño dito noutras ocasións con estes temas, mellor dito. Ás veces aquí se dá a complexidade, vamos a votar a favor as dúas, que vaya por diante. Pero, bueno, se dá a complexidade de que moitas veces non se explican ao mellor os proxectos como se teñen que explicar, aínda que, bueno, eu creo, según teño entendido, o da megabalsa pode estar casi, ou podría estar casi descartado, e, polo tanto, ahora pois xa van por outro camiño, non? En todo caso, o que decía naquele momento, eu creo que o gran problema a veces é non explicar ben os proxectos para que a xente realmente poida facerse composición de lugar. Que ocorre? Que é verdade que moitas veces os proxectos ao mellor non se explican porque precisamente son dañinos para a población. Entonces, esa é a gran incógnita de todo. Por exemplo, porque cando ao mellor contrapós os beneficios, o que decíades, ao mellor de cara a unha comarca ou de cara aos propios veciños, claro, se os veciños lle van a mercar as terras, se o Concello lle interesa porque ao mellor como se chama, o que van a pagar de imposto de construcións é moi alto, pois para calquera alcalde tamén é complicado decir que non, etc. Que ocorre? Ocorre eso que digo eu, que moitas veces a pouca transparencia que hai fai que de principio xa desconfíes evidentemente destas cousas
que ofrecen moito e ao final se acaban en nada. E sobre todo por unha cuestión, porque ao final, despois de moitos anos de facer cousas, o que decía, creo que era Maite, bueno, Brais tamén, ao final o que repercute nos povos é pouco. Quero dicir, eu son coñecedor por outros motivos, pero, claro, o embalse de Castrelo, se analizas o que foi no seu momento, ca súa controversia evidentemente que houbo e coa loita, porque para ser a época franquista a xente pelexou desde o punto de vista medioambiental. Pero se analizabas despois ao mellor os recursos que lle deu ao mellor a Ribadavia, pois non digo que compensara, pero ao mellor había 100 personas traballando. O problema é, hoxe en día, todas estas cousas nacen para que non haxa traballo, os beneficios que vai haber para os concellos ao final se acaban quedando en nada, etcétera, etcétera. Entonces, de principio, pois non son boas cousas. E poño un exemplo. Eu xa sei que meu partido ten que ter unha visión diferente, aínda que non diferente, digo, distinta, poño agora como exemplo de Altre. Eu teño un pensamento moi claro. Evidentemente, todos os proxectos van aparellados de informes medioambientais e demais que teñen que cumplir, e a veces como goberno te ves na obliga de dalos independientemente ou non de que estes de acordo, porque se pode dar a situación de que denegues licencias que legalmente non poden ser. Pero, por exemplo, nese tema, Altri creo que empezou a Xunta dicindo que eran 4.000 postos de traballo. E claro, naquel momento, para aquela zona, 4.000 postos de traballo, claro, yo dices ás persoas, os que están ali, dicen, bueno, pois o que vai a facer, e se ainda encima é celulosa, non é outra cousa, pois tal. Claro, cando empezan os problemas? Cando realmente o que dixen eu antes, ahora xa creo que son 400 e xa nin serían os 400. Entonces a xente lle dices, oye, mira, isto xa é así, pero encima nos vas a dañar todo, nos vas a acabar con toda a nosa riqueza, pois mira, que vos den por saco falando mal. Eu creo que por aí van os tiros destas grandes cousas que solo, xa o dixen unha vez, eu creo que a megabalsa esta, eu non recordo aquel debate, pero eu creo que falaban de 100 e pico millóns de euros de inversión ou algo así, ou sea, unha barbaridade, que non a cree nadie, porque, claro, naquel momento, eu xa o dixen, estaban en ebullición os proxectos e as subvencións de Europa, e ao final as empresas o que venden é isto para intentar catar os máximos recursos posibles, se fose posible. Por iso eu creo que ao final moitas quedan en meras intencións, pero aínda así eu creo que as mocións están ben e que nos debemos opoñer e todo demais. E sobre todo, tamén aproveito para dicir unha cousa, que levamos dito moi, o sea, levamos falado os compañeiros nosos do Partido Socialista, e creíamos, ademais, que ao mellor non éramos os máis acaídos para facelo. Digo isto porque no seu momento, claro, confrontábamos ca asociación. Digo que bendita foran asociacións como había no seu momento, que este ano cumple 30 anos, e xa aproveito para decir que o Partido Socialista vai no traer, por eso digo que esperaba que ao mellor o trouxeran outros grupos, que eu creo que sería unha cousa boa para este Concello recoñecer que fai 30 anos nacía unha asociación ecoloxista aquí en Ribadavia, que era Coto do Frade, que era moi importante. E por que digo que era importante? Digo que era importante porque independientemente de que pudéramos compartir visións de cousas ou non, os que estábamos ali sentados, vos aseguro que nos facían tamén repensar cousas. E non cousas deste tamaño, pero claro, cando ti tes a alguén que che fai ver cousas que ao millor non estás facendo ben, ou simplemente ao millor poder facer de outra maneira, pois son importantes. Xa digo, aínda tendo confrontamento a veces, e incluso con grupos que son afines, como podía ser, neste caso, máis o BNG, ao mellor que a nós, non? Por iso digo que bendita foran este tipo de asociacións que ao final se van cansando, porque, isto digo como reflexión, se van cansando, porque é verdade que ao final
Ahora priman outras cousas, que é o que digo eu. Veñen, che ofrecen, te vou a dar 5 por unha finca que vale non sei que, e xa a persona, pois, estamos nunha época moi complicada do colectivo. Todo é individual. Entonces, por eso, ao final, eu entendo que as persoas se vayan cansar. Por eso quería aproveitar para decir que nós probablemente traigamos unha moción nese sentido, porque creo que é bo reconocer a labor daquelas todas as persoas que eran de todos os partidos políticos, de toda a condición, e que creían nunha serie de cousas que eu respeto moito, independientemente de que eu, evidentemente, non sou ecologista, nin vou quitar a bandeira desto. Pero, como político, creo que sí que de principio é bo ter moito cuidado con estas cousas e de principio ter decir que non está ben. Xa tempo habrá de analizar certas cousas e chegan e de ver os proxectos que tamén, eso tamén, e con eso concluyo, é labor nosa, digo de todos os que estamos aquí, porque a todos os concellos que estamos afectados nos chegan as cuestións derivadas destes proxectos. Tamén é cuestión nosa evalualos, ver o que hai que facer e ver as cousas como se responde dende o Concello. Eu recordo perfectamente como o Concello dende aquí fixo alegacións a unha nova construción que querían facer no seu momento na que xa había das propias minis centrais e querían facer outra cousa máis e o Concello de Ribadavia naquele momento fixo as alegacións, o puxo e ao final fomos quen de ganar. Pero iso temos que facer entre todos. E nós vamos a ser un Concello afectado, entendo eu, porque nos teñen que pasar os proxectos. E, polo tanto, nós, en principio, vamos a apoiar as mocións porque nos parecen xustas e necesarias. Grazas, quenda para o Grupo Popular. Gracias. Bueno, nos imos votar tamén a favor, en que, bueno, entendemos que este é a visión mayoritaria do Pleno, ainda que o mellor non sea así dos veciños de Ribadavia, e explícome, non por nada, sino porque, por exemplo, coincido un pouco con Nacho co tema da megabalsa, e un principio creo que eso está máis que descartado, o mellor porque a posición de tantos veciños de Castrelo como o Concello, a súa posición foi en contra, e visto que o proxecto non era de agrado dos veciños, pois posiblemente xa o deixarán a parte e obviamente non pasa o mismo co dos aerogeneradores, que neste caso afecta principalmente, me digo, onde están situados é o Concello de Cartelle, e os veciños e o Concello están a favor. Entón, claro, claro, sí, bueno, claro, no, hombre, creo que con dous que teñen, creo que lle pagan 40.000 pavos, o sea. Entonces, eso, por eso digo que ao mellor a nosa posición é esa, pero o mellor ao noso povo non. Pero coincido tamén no que, bueno, que son proxectos ao mellor ainda nunha etapa moi inicial. A megabalsa creo que xa non seguiu para adiante. O proxecto sí que xa está na exposición pública, o proxecto, bueno, os primeiros proxectos. E, bueno, eso, creo que primeiro hai que ser cautelosos, polo tanto, imos apoiar as mocións e votar a favor, nada máis. Moitas grazas, quenda de Peche Ribeiro en Común en primeiro lugar.
Sí, eu tamén agradecer aos grupos o seu apoio e que se comunique tamén o resto de concellos afectados e sobre todo tamén, como decimos, a ciudadanía de Ribadavia. Creo que é bo que en principio nos opoñamos a estes macroproxectos e que así se manifeste tamén no pleno, porque, como decía Brais, somos a capital do Ribeiro e tamén moita xente mira para nós. Mencionaba tamén Nacho a unha asociación que no seu día tuvo moita relevancia, efectivamente, Coto do Frade, que tiña moita xente, sí, de diferentes pensamentos e diferentes, pero bueno, eu creo que efectivamente cando un colectivo se xunta para facer cousas por o ben de todos, como estamos dicindo aquí, por o ben dos veciños e por o ben de moita outra xente, pois creo que ao final acabanse facendo moitas cousas importantes e claro, o que pasa é que a xente vaise cansando tamén, a veces se tira a toalla, pero eu creo que estas cousas que deberían estar sempre latentes nos concellos. Aí temos a cantidad de asociacións que temos traballando por o concello e cantas cousas se fan desde asociacións moi diversas. Grazas a todos. Ben, moitas grazas. Pasamos á votación. En primeiro lugar, a moción de Ribeiro en Común. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E en segundo lugar, a moción do BNG. Votos a favor. Queda aprobada tamén por unanimidade. Pasamos ao punto 11. Moción do BNG prol da celebración en Ribadavia do ano Castelao no 2025. Señor secretario. A Comisión da Cultura, en sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte ditame: apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao, instar ao Goberno Municipal a impulsar unha programación que poña de releve a dimensión política de Castelao, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario, dedicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa, praza ou equipamento significativo. Sometida a votación, obtese o seguinte resultado: votos a prol, Bloque Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP e PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Bueno, esta é unha moción que nos queremos traer porque pensamos da relevancia que ten Castelao. Teño de feito aquí unha frase anotada que, mira, ben para ahora o que acabamos de tratar, que dice que vale máis unha terra con árbores no monte ca un estado con ouro nos bancos. Entonces, pois, tamén nos ten que facer reflexionar moitas das frases de Castelao. Nos acordos creo que está implícito todo o que queremos levar con esta moción, que é apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao, porque se veñen de cumplir, como di aí, 80 anos da fundación do Consello de Galicia, considerado para nós, por lo menos, o primeiro goberno galego, para outros seguramente non, e tamén se cumpren os 75 anos do pasamento en Bos Aires de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Para nós é unha persona que non entenderíamos, os nacionalistas non entenderíamos sin esa figura, guiada por esa integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades e a defensa dos dereitos nacionais de Galicia e o compromiso no internacionalismo solidario, como vende. Incluso, como pon aí, por este firme compromiso, Castelao tivo que pagar co seu desterro, co expolio dos seus bens e a depuración como funcionario público e co definitivo exilio en Bos Aires. Pero, bueno, estas historias creo que xa todo o mundo as coñece, sobre todo os historiadores que temos, pero que penso que o máis importante é resaltar a figura de Castelao. Instamos ao Goberno a que impulse algún tipo de programación que poña de relevo esa dimensión política e, se o ten a ben, dedicarlle dentro deste ano unha rúa, unha praza ou un equipamento significativo se así se acordara. Grazas. Ben, non se dixemos en comisión, se o reiteramos, vamos a votar a favor. E
e creo que é unha moción moi pertinente. Entre outras cousas, polo maltrato, ou polo menos non estar á altura do goberno actual, que, inda que inicialmente, a nivel oficioso, si se manifestou a favor, despois, cando había que facelo en pleno e de maneira oficial, no Parlamento Democrático de Galicia non o fixo. E explico porque, na nosa opinión, e na dos historiadores, eu creo, porque se dice que Castelao é o primeiro presidente de Galicia. É o primeiro presidente de Galicia da idade contemporánea e democrática. É o primeiro. E é o primeiro presidente porque xurde ni máis ni menos que da legitimidade republicana. Xurde do Estatuto de Autonomía que votou o pobo galego. E que se tivo que ir ao exilio, primeiro en Francia e despois en América, porque senón os mataban como mataron a Bóveda. Que eles querían quedar aquí e querían seguir aquí. E se non se largaban, os mataban, como fixeron cos que lograron coller. Entonces, isto é algo demasiado serio para que o Partido Popular lle falte así o respeto aos nosos mortos. E digo nosos de todos, porque entre eles, nos galeguistas, tamén había xente católica, cristiana, de centro-dereita e demais. E se non foron fusilados, foron represaliados, por exemplo, como Otero Pedrallo. Entonces, creo que moitas veces o propio goberno galego non conoce a nosa historia. E claro que o primeiro presidente legítimo, de legitimidade popular, porque viña dese mandato. Entonces, eu de verdade non podo estar máis indignado co goberno actual con esta falta de respeto, porque isto en outras comunidades autónomas, en outras nacións, en outros estados incluso, isto se ten moi claro. É dicir, veu un golpe fascista e eu, inda que sea de dereitas, son antifascistas, son democráticos, son demócratas, son liberal. Pero o Partido Popular perde a noción da historia e dos valores e da ideoloxía. Pero, é dicir, a dereita española está illada no mundo. Bueno, ahora con Trump non tanto, pero sí está illada de Europa. Sí está illada de Europa. Da dereita democrática, quero dicir, que tamén hai, e en Europa moita. Pero no Estado español hai moi pouca, por desgracia para nós. E este é unha proba máis, e é unha pena, de verdade, porque Castelao, evidentemente tuvo, como calquer cidadán e persoa intelectual, unha maduración e tuvo unha evolución. Non é o mesmo Castelao dos anos 30 ou do desterro de Badaxoz que do exilio en Argentina, evidentemente. Tamén as que tivo que pasar, el e tantos como outros, como a el. Pero quero decir que claro que é pertinente esta moción, claro que é pertinente e é unha pena, de verdade, dá moita pena que Galicia non trate aos seus líderes, aos seus referentes históricos e intelectuais como merece. Oxalá algún día teñamos outra vez un goberno que así o faga. Grazas. Ben, a moción moi ben explicada, pois é unha das personalidades Castelao máis coñecida e recoñecida polos galegos e galegas, que nos deixou un legado moi valioso, tanto intelectual como cultural e político, tamén pola defensa do noso idioma. A memoria e o legado de quen é considerado un dos fundadores da Galicia contemporánea, como ben di a moción, a súa cultura e o seu marco político deben ser salvaguardados e recordados. O Partido Socialista fixemos unhas pesquisas en canto a moción, e son moitas as entidades adheridas á conmemoración que solicita a moción, entre elas o Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia, o Consello da Cultura, o Museo do Pobo Galego, a Real Academia Galega, a Real Academia de Belas Artes, todas as universidades de Galiza, todas as deputacións de Galiza e os concellos aos que está chegando a moción do BNG. E, dende logo, o Partido Socialista non imos ser menos e vamos a reforzar a memoria colectiva galega e honrar a súa figura apoiándoa. En canto ao acordo, o punto 3 de adicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa, pois
é interesante, sería importante valoralo, porque temos unha rúa en Ribadavia que non cumpre coa memoria histórica e democrática, pero, bueno, entendemos que son temas que hai que valorar e consensualo, aínda que sexan imperativo legal e haxa que facelo cumplir, e, bueno, o Goberno debe ser quen de leválo a cabo, como digo, facer as consultas pertinentes, en este caso coa rúa en concreto, cos veciños da rúa en concreto, porque, como digo, pode haber reticencias nese senso. Entón, volvendo á moción, o noso voto vai a ser favorable. Moi ben, moitas grazas. O noso voto vai a ser tamén favorable. Efectivamente, isto no pasado, ademais desa circunstancia de que eu estiven ali personalmente, pola miña responsabilidade tamén na Deputación, o pasado 7 de novembro, no ano pasado, no Consello da Cultura, convocouse unha reunión a todas as entidades políticas e sociais, culturais, máis ben, do ámbito galego, a Academia, Consello da Cultura, a Diputacións, as Deputacións, enténdese, representan tamén os concellos do seu territorio, fundacións de escritores galegos, etc., que estaban ali todas representadas para facer unha comisión que é a que dirixe os actos do ano Castelao en toda Galicia, unha comisión presidida, neste caso, pola presidenta do Consello da Cultura Galega. Dende aquel momento se enviaron os concellos xa as comunicacións para que se adiran a este ano. Evidentemente o Concello de Ribadavia así o fixo desde o primeiro minuto. Xa digo, eu mesmo en ese caso estaba nesa reunión e por suposto que honraremos como se merece a figura de Castelao e se farán cantas accións sexan posibles dentro do que é o programa unitario de accións que se vai levar a cabo en toda Galicia, coordinado polo Consello da Cultura. Dende logo aquí en Ribadavia faremos todas cantas sexa posible, porque, como se dicía antes, é unha efeméride e unha figura, fundamentalmente unha figura de Castelao para celebrar e homenaxear, ademais con moito orgullo. Así que, pola nosa parte, o voto vai a ser favorable tamén. Grazas. Quenda de peche para o BNG. Pois con moito orgullo vos dou as gracias a todos os grupos por a defensa desta moción que presentamos, agradecida. Falaba a compañeira do idioma, do noso idioma, que decía Castelao, que se ainda somos galegos e por obra e gracia do idioma, pois sigamos tamén defendendo e honrando a súa figura con actos, porque, como decimos, creo que o ten ben merecido. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 12, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello busque unha solución á caída de alumnado na Escola Municipal de Teatro, realizando un concurso. A Comisión de Cultura, en sesión de 27 de xaneiro de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia busque unha solución á caída de alumnado na Escola Municipal de Teatro e saque a concurso público a súa dirección, aumentando a súa partida nos orzamentos, tal e como se solicitou polo alumnado da escola e a súa anterior directora. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista e PSOE, resérvanse para pleno os membros do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro. Ben, como dixemos nas comisións, é unha moción simple, é unha moción que é froito de facerlle seguimento por parte do noso grupo a este ano. Lembremos que en setembro trouxose xa esta preocupación, trouxose xa este debate, había público, estaba a propia antigua directora. Non a traemos, desde logo, para polemizar, sino para buscar solucións, ou polo menos para propoñer o que nos entendemos é unha solución. E nos amparamos, esta opinión se fundamenta na caída da matrícula que houve, que foi sustancial, case 2/3 de caída. É dicir, é un síntoma claro de que as cousas non se fixeron ben no seu día, e a pesar de que houve advertencias por parte dos grupos municipais, a pesar de que houve unanimidade prácticamente no alumnado
a pedir e a solicitar que se retomara esta cuestión e a pesar de todo iso se fixo oídos sordos por parte do Goberno. Pero creo que estamos ainda a tempo. Estás elaborando un orzamento, hai esa posibilidade, evidentemente, hai que facer encaixe de números, como a todo, como facíamos os outros gobernos. Se queríamos subir ya unha partida, teñamos que quitar ou un pouco a outras ou quitar outra. Isto é así, isto é a lei da función pública e dos orzamentos de facenda pública. En todo caso, creo que é unha proposición e unha moción en positivo e o que pedimos é iso. Algo, ademais, ao que se comprometeu no seu día o propio alcalde, que era a sacar a isto a concurso. Entonces, nos creemos que temos todos os argumentos a favor para facelo. Creo que simplemente hai que ter vontade e creo, ademais, que sería bo para o alumnado, fundamentalmente, para a Escola Municipal de Teatro, e sobre todo para o futuro do teatro, unha canteira de actores que temos aí na capital galega do teatro. Retomar ese consenso, ese diálogo e o rumbo iniciado no seu día. E ademais creo que tamén que sería un bo xesto por parte do Goberno se rectifica un erro. Creo que é honesto facelo. Todos o temos que facer algunha vez, outros gobernos, cando estábamos no Goberno tamén o tivemos que facer, é o normal. Non todo o mundo acerta a primeira. Se equivocaron, rectifican. Creo que sería tamén bo para o propio Goberno. A todas luces sería bo para todo o mundo. Entonces, bueno, agardemos que salga aprobado e creo que é bo para todos. Grazas. Bueno, xa dixemos tamén en comisións que íbamos a votar a favor, porque tamén creo que estábamos no mismo barco cando se presentou aquí moita xente, o alumnado e incluso a directora. Eu non sei se por parte do Goberno se fixo algún tipo de... se analizou, se visualizou que puido pasar para que, evidentemente, este descenso tan acusado que hai, a que puido ser debido. A nós non nos gusta que pasara isto, porque o seu Goberno e o seu grupo foi quen realmente apostou por a Aula Municipal de Teatro co apoio dos outros grupos. E creo que para Ribadavia é moi positivo que exista, digamos, por ser casi a cuna ou a capital do teatro. Entón, un pouco buscar agora a solución da caída do alumnado, eu creo que eso xa casi a estas alturas é un pouco tarde. Que se debería haber previsto ou que se intuído que iba a pasar, pois ao mellor tamén, e ampliar o orzamento, podes ampliar, penso, porque agora realmente cos alumnos que hai, pois non sei, o comido por servido, non sei como queda a cousa, pero naquel momento non se quixo tampouco atender moito diálogo. Eu creo que sería bo que se continuara como se fixo desde un principio, que se foi aumentando o alumnado, grazas ao gran traballo tamén que se fixo desde a dirección, e porque tamén a xente estaba contenta. Entón, pois eso tamén creo que era importante, que se tuvo que haber escoitado máis a todas as partes, como xa dixen outro día. O noso voto vai ser a favor. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, sí, os datos son os que son, e a baixada, como falades, é significativa, ademais é preocupante e alarmante, non se entende esta baixada, e cremos que os alumnos da Aula Municipal de Teatro non deberían notar ou haber notado cambios na ensinanza para poder manterse, e desgraciadamente non coñecemos que é o que fallou, que é o que falla para esta baixada tan chamativa. Prescindir da profesora anterior vemos que foi un erro, as solucións que se lle deron á anterior responsable foron inviables para poder continuar e os resultados son estes. A xestión está claro que non está a funcionar ben. Evidentemente, a anterior profesora era de Ribadavia,
e o cambio volveuse en contra. E, ás veces, como ben di Maite, o barato sae caro. Agora, con este número de alumnos, nos creemos que está abocada a desaparecer a Escola Municipal de Teatro. E a capital do teatro debería comezar e manterse dende a base, dende os inicios, donde se forman as novas compañías de teatro. Entón, bueno, non sei se o Goberno pode darnos algunha non sei, información do que está acontecendo ou se teñen idea do que pode estar sucedendo, pero, bueno, habría que ver a forma de recuperar e facer medrar un pouco máis ou manterse en onde estaba co anterior responsable. O noso voto na moción vai ser favorable. Moi ben, moitas grazas. Bueno, nesta cuestión, dicir un par de cousas. En primeiro lugar, como ben se di este tema, como ben saben vostedes, xa o debatimos e efectivamente así se dixo, e eu creo que quedou enormemente clara cal era a postura do Goberno municipal ao respecto. Dende logo, falta de diálogo ningunha. Díxeno aquel día aquí e estaban ademais as persoas implicadas diante que afirmaron que foi certo. Diálogo houbo ata extenuación para intentar chegar a un acordo, intentar buscar unha fórmula para a continuidade da anterior directora. Non houbo posibilidade de desacordo. Unha vez que non hai posibilidade de desacordo, nós, como Goberno municipal, queríamos garantizar o servizo e buscamos alternativas. E iso é o que fixemos, e iso é a postura que defendemos e a que vamos a seguir defendendo. Por lo tanto, xa anuncio, o noso voto vai a ser contrario á moción. Nos dimos todas as posibilidades do mundo o que nos entendíamos que podía chegar este Concello para ademais resolver unha cuestión que, xa digo, non quero volver sobre o debate pasado, pero xa quedou perfectamente explicado todo o tema que había de débedas acumuladas, etcétera, porque non había partida. Pois se falaba antes de que os concellos e a función pública o que temos que facer é orzamentar, incrementar o orzamento para un incremento de gastos. Bien, correcto, eso é certo, pero o problema que viña arrastrando a escola era que o orzamento era o mesmo e o gasto era superior. É dicir, non había un equilibrio entre orzamento e gasto. Eso generaba o problema que tiñamos e que vostedes coñecen perfectamente, porque ademais estiveron gobernando e non lles vou a contar nada novo que vostedes non sepan. Entón, nese contexto, nos intentamos buscar un acordo para axustar o que entendíamos que tiña que ser o investimento do Concello ao que as pretensións ou as necesidades que tivese a dirección da escola. Non foi posible chegar a ese acordo e a nosa alternativa é garantizar o servizo, que foi o que fixemos. Evidentemente, pois haberá diferentes puntos de vista, haberá quen lle guste máis, a quen lle guste menos, pero nós vamos a seguir na postura de que como Goberno municipal o que temos que facer é garantizarlle o servizo á cidadanía, o mellor servizo posible, e nós así seguiremos traballando. Xa digo, o noso voto en este caso vai a ser contrario á moción. Grazas. Entendo que o de peche, non? Non sei se os demais grupos lle queren contestar ou non. Vale. Vou poñer o cronómetro que sempre o poño. E para intentar ser breve, que creo que moitas veces o logro. Primeiro, eu non podo aceptar, creo que se equivoca, señor alcalde, sinceramente o creo, non é por polemizar en absoluto, e non podía aceptar o pesimismo expresado por Bloque PSOE, porque creo que se hoxe se quere, se o PP quere, se retoman os números e os datos de alumnado que había, e a ilusión incluso que había no alumnado e na escola de teatro, con 75 alumnos e alumnas, que non son poucos. Algo que tiñamos para estar orgullosos non só en Ribadavia, sino fora das nosas fronteiras, e se derrumba e se destroza así como así. E os argumentos, evidentemente, que esgrimo o alcalde, evidentemente, son partidistas, ou son de parte. Non son reais. Ou, polo menos, son maniqueos, como acostuma a facer. E me explico. Primeiro, fala de equilibrio entre orzamento e gasto. O mesmo falta de equilibrio entre orzamento e gasto que pode haber en servicios sociais dun ano para outro, e hai dúas opcións.
ou se quitan os servicios sociais ou se aumenta a partida para que haxa equilibrio. O mesmo desequilibrio no orzamental entre ingresos e gastos, que pode haber en calquer servicio. A Xunta nos Sergas. O Concello pode telo en deportes tamén. Acordades vos cando había moi poucos usuarios? Pechamos o servicio? Pechamos o pabellón? Cambiamos a xestión ou cambiamos o profesional do pabellón? Non. Simplemente fixemos reaxustes, non só o anterior goberno, sino os anteriores, os anteriores e os anteriores. Entón, se nos quere vender como un problema financiero algo que é unha decisión unilateral política, que, ao final, mira que se mandaron notas de prensa por parte do Partido Popular, cuestións en redes sociais, orgullosos da escola de teatro, escola de teatro, escola de teatro. E todo eso era palabrería. Acabamos de demostrarlo ahora. Era absoluto palabrería. Queren decir que teñen un servicio, pero dalles igual se baixa en 2/3. E eu creo que é un erro, pero un erro incluso para eles, porque están demostrando que son autoritarios, que son rígidos, que non teñen capacidade de flexibilizarse, de que se sale mal unha decisión son capaces de rectificar. Insisto, eso teñen que facer todos os gobernos. O podes, despois, evidentemente, argumentar de mellor maneira para quedar o mellor posible. Pero eso é o normal, eso é a política. Pero eu creo que se equivoca, señor alcalde. De verdade, o creo. E creo que, a diferencia do pesimismo que xa mencionei antes, estou seguro que se quita concurso isto e se pon o orzamento que unha escola de teatro de calidade merece e necesita, estou seguro que se retomarían eses 75. Todos, e algún máis. Entón, estamos a tempo. E se non, seguiremos afondando e teremos, se pode decir que buscamos unha alternativa, que garantizamos o servicio, como dixo o señor alcalde, pero que servicio? Na realidade é destrozar o servicio. E eu podía entendelo en setembro para pasar, de alguna maneira, a acabar o exercicio fiscal 2024. Pero ahora que se está elaborando un orzamento novo, que hai capacidade de crear unha partida superior, que se están vendo que os datos do alumnado son nefastos, que o servicio se está destrozando, non entendo como non se rectifica e se recompón a situación. E de verdade que creo que se quedaría ben incluso por parte do goberno. Non sería un mérito, ninguén iba a decir que foi gracias a Ribeirón Común que trouxe esa moción, ninguén, se olvidarían os 2 segundos, os 2 segundos se olvidarían. Ao final, quen iba a poder presumir de ter unha escola de teatro con 75 alumnos é o goberno actual, e renuncian a iso incomprensiblemente, na capital do teatro de Galicia. De verdade non entendo. Incluso creo que se fora asesor seu, lle diría que non fixeran eso políticamente, que é un erro. Pero o que vai a pagar o pato non é políticamente unha cuestión partidaria de un ou outro partido. Quen paga o pato é un bo servicio do que estábamos orgullosos fora das nosas propias fronteiras, que moitos concellos estaban alucinando co ben que estaba funcionando, co gran número que tiña, coa calidade do seu alumnado que facía obras de teatro de enorme calidade. E é unha pena, de verdade que é unha pena que non se sepa rectificar. E evidentemente se poden poñer as excusas que se queiran, pero neste momento se pode facer. Evidentemente, o mellor hai que renunciar a algunha orquesta nas festas, ou hai que renunciar a outros gastos. Eso é así. Pero as prioridades non as fixa Ribeirón Común, eso é o que quiso a sociedade e o que quiso a cidadanía nas eleccións. A fixa o PP e isto é o que temos. Grazas. Votos a favor da moción. Ben, votos en contra. Queda, polo tanto, rexeitada. Pasamos ao seguinte punto, que é o 13, mocións de urxencia. Hai algunha moción de urxencia? Non hai, grazas. Punto 14, rogos e preguntas. Ten a palabra en primeiro lugar Ribeirón Común. Ben, sempre me queixo que este punto é moi extendido por parte de algún grupo e agora o mellor o repito eu. Intentarei evitar que non. Pero é certo que hai cousas que se van repetindo
pleno tras pleno tras pleno, e un o fai con tamén, desde que se levanta hasta que se deita coa intención de mellorar a vida dos nosos veciños e de Ribadavia, pero evidentemente debe molestar, o que antes molestaba cando se estaba na oposición por parte do goberno, agora non molesta. E os paparachis quedaron sin carrete e as redes sociais agora é todo festa. Pero a realidade é que os problemas de Ribadavia seguen vixentes e se pode facer a veces cun pouco, eu creo que é falta de vontade por parte do goberno, pero desde logo non vai haber falta de vontade de Ribeirón Común de pedilo. Seguimos pedindo que se interveña dunha santa vez o forno que se recuperou no anterior mandato. Estuvemos un ano sin brigada de obras. Este goberno estivo un ano sin brigada de obras. Ahora xa non hai excusa. Xa sei que hai un expediente aberto e non sei que. Eu o que lle pido é diálogo ao goberno para chegar a un acordo co propietario lindeiro e se reconstrúa, se asente, porque ou se derrúa o muro de ladrillo que hai e se faga dunha vez, que levamos casi 2 anos nesta situación. E se isto non é así, polo menos se lle cuide o que era o antigo xardín e a limpeza do parque. Eu creo que é fundamental. E non é moito pedir, de verdade, non sei, ahora que xa volvemos ter brigada e ahora xa pasou o Nadal e en breve pasará o peor do inverno, creo que é o momento. E se non a imaxe que estamos dando, porque os turistas que viñan en manada, en masas a Ribadavia, tamén daban unha volta polo casco histórico, e un casco histórico tan bonito que temos, era unha pena que moitas veces se viran con cousas así. Bueno, volvemos a pedir, se rexeita a subida de partidas para orzamento 2025 para aula de teatro, pero seguimos pedindo que se lle suba a subvención, como se comprometeu o señor alcalde, a subirlle a coral do club artístico, que unha partida de subvención que lle subiu o anterior goberno, quero recordar, e vostede se comprometeu a que iba a seguir subindo esa partida. Sin embargo, non ya subiu. Pedímoslo que o faga para o 2025 e esta vez comprometa a súa palabra. E o dixemos en comisións, pedimos que se suba o bono social. O bono social que creou o goberno, o anterior goberno e a concellería que fala dirixía. E creo que merece a pena que se siga subindo, porque os precios da luz, entre outras cousas, siguen subindo. Falábamos antes da moción do coto de Novelle e a realidade é que aquí estamos rodados de minicentrais, encoros, eólicos e eu sempre fago a analoxía. En Arabia Saudí non pagan o petróleo nin a gasoil igual que en Galicia. É lóxico, eles producen enerxía. Nós, sin embargo, producimos enerxía eléctrica e pagamos o mismo que calquer territorio que non teñen ese recurso. É alucinante. Entonces, eu o que sí que pido é que os concellos, xa sei que o sustancial da crise debería abordalo o Goberno do Estado e a Xunta, pero os concellos temos que facer o posible. Eu pediría que se subira ese bono social. E pediría tamén, o dixemos reiteradas veces, o dixemos ainda no pleno de decembro e o repetimos, que se suba a partida orzamentaria 2025 para aumentar os recursos de limpeza viaria. E non é, xa o dixemos por activa e por pasiva, non é unha crítica aos barrendeiros en absoluto. É que somos conscientes que a demanda aumentou, a sociedade aumentou, sobre todo os fins de semana, se temos máis xente, aumentou. E é pertinente aumentar personal. O que non era de recibo era que estaba o pobo cheo en Nadal co tema das luces, e non só co tema das luces, porque moita xente que ven a Nadal a visitar a familia, e se atopaba as rúas moi sucias, e o que atopábamos era unha persoa de servicios sociais, de prestación social, quero decir, facendo o que podía, pero eso non é un servicio pertinente, e de verdade,
a veces estaba ben para salir do paso. Nós tamén o facíamos, non é unha crítica nese sentido, pero creo que esa demanda e esa necesidade aumentou. Entón, creo que o goberno debe tomar nota e deixar de facer ouvidos sordos a esta petición de Ribeirón Común e aumentar esa partida para contratar máis xente e para os fins de semana. E xa non me quero poñer xa polemizar coas palabras que nos deleitaba o actual alcalde cando era portavoz na oposición, dicindo que, evidentemente, os cidadáns das parroquias que non recibían os servizos barrendeiros eran cidadáns de segunda. Eso está en Google, é fácil de buscar. Xa non me quero poñer nesa tesitura. Non somos outro tipo de oposición, pero tamén facemos este tipo de peticións en positivo. Recordo, por enésima vez, gustaríame que o alcalde de Ribadavia ou calquer outro membro do goberno, non ten por que ser o alcalde, que considere o goberno, teña unha reunión co Ministerio ou co subdelegado do goberno ou co Ministerio, cos delegados do Ministerio de Fomento e da Confederación Hidrográfica. Non é normal que vamos facer 2 anos e o alcalde ou o goberno, vamos, me dá igual se o alcalde ou un teniente alcalde, unha teniente alcalde, ou quen sea, quen decida o goberno. Non se reúna con ninguén de Fomento para abordar unha serie de necesidades que están en riba da mesa, ou de proxectos que se empezaron no anterior mandato e o goberno actual os desprecia, igual que desprecia o forno, desprecia a acera que se empezou a facer na Nacional 120, e que é inaudito. Entón, eu creo que non é só acompañar a conselleira cando ven aquí ao CRA a facer non sei que das pilas. Eso está moi ben, eso é unha foto dun día, pero a xestión é outra cousa. E non se lle pode pechar portas desde Ribadavia. Se dice que lle abren os seus da Xunta e da Deputación, non se peche vostede as do Estado, porque se o Estado lle as pecha a Ribadavia, nos vamos a salir a defendelo a vostede, non vamos a ter o trato que vostede tivo con nós, nos vamos a defender, porque non nos parece de recibo, pero vostedes fagan algo por reunirse coas delegacións do Estado, que teñen recursos e só hai que ver como está o río, que calquer día, con estas crecidas, hai unha desgracia porque están os árboles secos todos tirados ali. E despois nos queixaremos. Pero isto le vamos advertindo xa fai un ano, xa fai un ano. Non, despois se nos acusará de que somos moi críticos, pero a realidade é que o le vamos advertindo desde fai un ano. E estos son os rogos que eu tiña. En todo caso, seguramente teña máis. Fixen algunha pregunta nas comisións, non sei se me poden responder. Unha delas é Mariluz e Miguel sobre as pedras que había no campo da feira, non sei se podedes decir. En todo caso, bueno, se non, me gustaría que, como dixer, me podedas mandar un WhatsApp ou avisar esta semana, non hai problema. E teña outra pregunta, gustaríame saber, ou nos gustaría saber a Ribeirón Común, como van as licencias e as autorizacións sectoriais de proxectos que o alcalde, señor alcalde, vostede anunciou, como pode ser a reforma de estradas no municipio de Ribadavia, ou incluso o proxecto para os baixos do pabillón. Nos gustaría saber cal é o estado deses informes sectoriais, autorizacións sectoriais, chámelle como queira. E dúas últimas cousas. Un último rogo, que nos gustaría que as retransmisións, evidentemente, xa que estamos cos orzamentos de 2025, sei que levaría un pouco custe. Eu, en particular, no anterior mandato, pedinlle orzamento ao canal Badal Novas para retransmitir os plenos. Ademais, sería un convenio moi favorable ao goberno seu, señor alcalde, co cal creo que o que máis saliría ganando é vostede. Pero, a pesar disto, nos queremos que é mellor a retransmisión a través desta canle. Sería moito máis visible por parte da cidadanía, que isto non é o que nos importa, que a cidadanía sepa o que aquí se fala, e as formas nas que aquí se fala, e as formas incluso das que non se fala. Eu creo que é sustancial para, polo menos, o funcionamento democrático, si merecedor dese tal nome, o cuarto poder e a transparencia nos debates creo que é sustancial. E creo que Badal Novas fai un excelente traballo
evidentemente, esta é a proposta de Ribeiro en Común. E unha última, tuvemos unha queixa respecto a un caso sucedido no local social de Francelos, unha queixa, creo que a implicada é a concelleira Clara, pero non en absoluto queremos polemizar, simplemente queremos que se lle pida disculpas a esa clase e a esa profesora e a esa xente e nada máis, non queremos tampouco polemizar con esa cuestión. O digo porque, senón, evidentemente, o traeremos outra vez aquí e o mellor aí sí que polemizamos. Grazas. Tomamos nota dos rogos, en referencia a permisos sectoriais están en tramitación todos, e sobre esta última cuestión que dice, pois nada, recabarei a información pertinente e xa, pois, falarei ou falaremos con quen sexa oportuno. Gracias. Quenda para BNG. Bueno, eu vin que todavía estaba cortado a cera antes de chegar a Ponte San Francisco. Non sei se xa viñeron ou se hai algún proxecto ou algún tipo de actuación que se vai a facer aí, porque vin que xa pon que non se pase por aí. Despois xo dixen en comisións que parece ser que lle roubaron os motores de agua da Groba. Perdón, que lle roubaron, ao parecer, os motores das aguas, da agua. Non sei se lle pediron algún tipo de axuda para facer algún tipo de actuación, que non lle volva a pasar. Xa me imagino que bueno, como digo, quen foi a roubalos sabía onde estaban, claro. Tamén falei en comisión do poste que caiu arriba na Nacional e que afectou a moitos veciños que o deixou sin internet, pero o curioso é que viñeron hoxe pola mañán a arranxar ese poste e deixáronnos a outra parte dos veciños sin. Entonces, isto é tercermundista, porque na maneira que están eses postes é que eu cando veñen e ven o do lado e ven que está así, e digo eu, de verdade, é que é triste esta situación que hai que vivir, porque claro, como vivimos no rural, non nos merecemos outra cousa máis que ter eses postos aí caídos, os cables todos por encima das casas, cruzando, e a xente afectada, que o triste que a xente queda afectada. Esta é unha pregunta que ao mellor xa non sei se xa se fixo, xa se ten contestado, porque sei que a Deputación destina a Ribadavia 50.000 euros para a redacción de proxectos. Non sei se se fixeron ou se xa están gastados eses cartos. E nada máis, tamén decir que detrás do noso campo en Ventosal siga vendo pedras, se se precisan para algo, aí están. Porque, bueno, a moitas xa roubaron, a min tamén me costa. Roubaron, que mal queda, levaron. Quedan mal, roubaron, levaron así. E despois tamén pedir que xa que se retiraron, creo que xo pedín, xa que se retiraron os aparellos de columpios levaron que se condicione de alguna maneira de cara ahora xa sabemos que está facendo moi mal tempo, xa teño pedido a pista de abaixo un pouquiño porque ten acceso para coches e para tal, para huertas ou hortas ou como queirades chamar, e arriba no parque pois que non queda así aquele sitio morto, xa que se lle puxo luz, pois que se poidan, o que decíamos, uns árboles ou unhas mesas para comer ou para xente maior facer gimnasia, porque dicen que como non hai nenos, porque a fagan os maiores. Grazas. Moitas grazas, tomamos nota dos rogos en referencia a Ponte de San Francisco. Efectivamente viñeron, están facendo un estudo, nos aínda non nos pasaron as conclusións dese estudo, de cal é a situación exacta e de que actuación hai que levar a cabo para corrixila. En referencia ao motor da Groba, nos sempre colaboramos coa asociación en todo o que necesiten e todo o que nos planteen, o sea que nese sentido farase como se fai sempre no Concello. Certo co do poste da carretera, e a verdade é que é un problema que, por exemplo, houbo que cortar o cable, cortaron nos servizos municipais por indicacións de tráfico porque estaba atascando a carretera, botou horas atascando a carretera e a compañía de telefonía parece ser que non ten servizo de emerxencias. Entonces a Guardia Civil de Tráfico nos
digamos que nos dixo que tiñamos, ou nos ordenou, entre comillas, ou nos dio indicación de por seguridade vial cortar o cable. Evidentemente se contacta coa empresa e vamos a intentar que se corrixa a deficiencia que hai agora que me está vostede comentando, da cual non tiña coñecemento. Redacción de proxectos, e deste tema xa falamos en outras ocasións. Esta é unha subvención nominativa da última modificación de crédito da Deputación e aínda está sin recibir, vale, está o expediente en tramitación, pero bueno, xa lle dixéramos daquela e xa lle digo, os proxectos que van incluídos aí son o do albergue, o do propio polideportivo, o da carretera da Veiga en San Cristobo, o de... había algún máis por aí, bueno, os proxectos que estaban redactados, e que xa contestei a esta cuestión hai 2 ou 3 plenos, en novembro, creo, non? Ben, e nada máis, tomamos nota dos rogos. Non sei se me queda algunha cousa pendiente. Vale, grazas. Grupo Socialista. Sí, eu solo, bueno, temos un recordatorio para a Concelleira de Servicios Sociais para que nos mande por escrito que comentamos nas comisións, vale? Bueno, nos bueno, basicamente rogos. Hoxe nos vimos xa na obriga de, como é público tampouco hai nada que esconder, nos vimos na obriga de a través das redes sociales, na nosa páxina, non andar con perfiles falsos nin historias destas, na nosa páxina como partido político, de decir unha cousa, que vimos reiterando aquí, pero como vamos a ter que facer así, porque creo que non queríamos entrar moito nestas cousas, pero é que non queda outra, porque vimos aquí, é o que decía do respeto, porque desto xa falamos, a situación dos arredores do pabellón. Aquelo é unha escombreira. É que non hai máis solo que ir por ali. Nós publicamos as fotos porque xa son tal escándalo que non sei xa, e non é nin un día, nin 2, nin 3. Algún día se nos dixo porque é que os levaban pa ali por tal. Home, non sei, fagan vostedes algo. Recuperamos, ademais o fixemos para que non haxa dúbidas. Eu creo que os ciudadanos van a empezar a entender certas cousas. A nós, ali, o Partido Popular, por unhos palés tapados, e unhas vallas, e unhas alfombras non, as alfombras que retiramos para nos montaron un zipizape dicindo que era un desastre, que non sei que... Bueno, está aquí a publicación, a pode ver todo o mundo. E alguén vai por ali, do goberno, porque aquilo, xa digo, é un estercolero, pero sempre, non é un día, nin 2. Eu que vou ao pabellón habitualmente, aquilo está sempre igual. Entonces, se lle añadimos que se gastaron 50.000 euros máis xa no que vai de legislatura, polo menos, ou, bueno, non sei se 50 ou perto, no fallido, e digo fallido punto limpio, porque eso, volvemos ao da coherencia. O dixemos desde un principio que non iba a valer e non vale. E dadelle as voltas que queirades, pero non vale, non soluciona os problemas. Entonces, se eso lle añadimos eso, a recollida da Diputación é un puñetero desastre, a dos trastos, era mellor que a fixéramos nós, porque a facíamos mellor, tamén o temos dito. Entón, se aquela é a solución, pois estámoslle vendendo, que ahora direi o seguinte, estámoslle vendendo aos veciños que vamos facer ali unhas salas de non sei que, e aquelo, o mellor que lle podemos decir é que pode ser, ao mellor peso se nos autorizan, poñer ali uns contenedores e botar ali as cousas. Ao mellor hasta a Confederación si autoriza eso, outro non sei. Entonces, home, non sei, xa o pedimos así, o pediremos por escrito, e o facemos ver, porque non lo dicen os veciños. Pero bueno, fagan vostedes o que queiran, sigan así, que ao final o tempo pon a cada un no seu sitio, e como é o refrán, detrás de mí vendrá quen bueno me hará. É así.
Despois, falando do pabellón tamén, aí sí que rogamos que haxa unha comisión, xa o dixen outro día en comisións, nunca mellor dito. Ten que haber unha comisión dos grupos políticos co proxecto que vostedes foron a vender a burra antes que tela atada. Vostedes foron con 1.300.000 euros dicindo aos veciños que iban a facer, xa o discutimos no anterior pleno. Vostede discutiuno comigo nos propios turnos de rogos e preguntas. Eu lle dixen cal era a problemática. Temos que abordar ese tema porque se todo vai como vostede anunciou que ten que ir, ese proxecto non é viable. Xa lle digo ahora. E sei por que o digo. Non é viable, é imposible. Non é posible ter os permisos a tempo e en forma. Porque estamos falando de 1.300.000 euros e non se pode despachar un dicindo que cunha comunicación previa que, por certo, chega á Confederación non se sabe nin o que. Home, sexamos serios, porque se vendemos os proxectos hai que facelos con rigor. Díxenlle outro día. E sobre todo de semellante envergadura. E máis, e xa yo digo, para que non haxa dúbidas, e nós queremos ademais que se faga. Pero se non se pode facer este ano por a premura do que fora, porque lle meteron un gol á Xunta de Galicia, poñámoslle sentido para facer as cousas ben. Porque senón vai meter vostede nun problema aos técnicos desta casa innecesario. Porque non nos obligue a facer cousas que ao millor despois supoñen un problema para este Concello. Xa llo dixen antes. Entonces, abordemos esa situación porque de verdad non é só o tema de permisos. O tema orzamentario tamén ten un problema. Estamos en febreiro. Por moito que a modificación que dixo vostede que iba a ir, hasta onde eu sei, mañá non hai ninguna modificación na propia Diputación. Entonces, temos problemas con ese tema. Abordemos os problemas. Solo, yo digo, porque a mí me preguntan, que esa é outra, se entrara unha demagogia, César, eu recordo, isto xa é unha anécdota, pero unha anécdota para que vexamos, volvo a decir o da coherencia. Era un despilfarros 48.000 euros de remodelar os jardinillos. Eran 48.000 euros. Fixas de ti o que se fixo ali. Non che recordo, ou si che recordo, de ya está la cárcel hecha e só faltan los presos. Esa é unha frase que xa teño aquí que é para enmarcar. Os presos son todos os nenos de todos vos que levan xogado ali durante casi unha década. E ti fixeches esa afirmación. Con 48.000 euros me tachaba de despilfarrador. Bueno, pois eu, que vou ao pabellón agora, escoito a xente que me ven a decir que va a desgastar ali 1.300.000 euros. E xo digo en serio, me veñen a preguntar e me dicen se vai a ter piscina, se vai a ter sauna e se vai a ter maquinaria. E non estou dicindo de broma. E outro día lle dixen que non, que son 3 salas adecuadas, cos vestuarios e tal. E a xente bota as manos á cabeza. Entón, vender as burras está moi ben, pero ollo que a burra. Porque eso, a meu modo de ver, si que é un despilfarro. Si non leva nin maquinaria, o sea, que teñamos sensatez. Porque a mí me parece un gasto excesivo para o que se quera cometer ali. E despois o tema de como vamos a abordar, se se chega a facer, etc. etc. Entón, se queres contar con os grupos, ben, se non, teremos que dicir o que teñamos que dicir no seu momento. Non nos acuses de non haberlo dito antes, porque me parece a min que está fora de todo, non sei, sentido común. E logo, outro rogo, que isto tamén o dixen antes. Home, eu o decía Brais antes, e o sigo dicindo, o pobo está mellor. Sí, temos as luces tal, foi maravilloso, estupendo, e nos veu fenomenal. Eu, eso non o vou a discutir, ni nadie vai a discutir. Pero, globalmente, o pobo está mellor. Eu creo que non. E non é culpa, ao mellor, como dice Brais, de ninguén, nin de vós, nin de tal. É cuestión de moitas cousas. Pero a onde vou con todo isto? Están cerrando máis comercios e negocios que nunca? Sí.
É así. E iso significa que teñamos que pechar os ollos para co tema urbanístico? No. E digo isto porque só hai que mirar as actas e hai que mirar as entradas. É verdad que por desgracia temos unha persona menos no servicio urbanístico, pero é que neste concello non entra unha licencia. E as cousas que se abren daquela maneira. E no casco histórico tamén. E algunhas que molestan aos veciños con licencias anteriores que cando ti cambias de titularidade é unha máxima de calquera administración pública, te tens que adaptar á normativa vixente. E non se fai. Entonces, teñamos control no termo urbanístico. Eu non digo poñer pegas, pero tampouco coller e deixar que todo o mundo faga o que lle dé a gana. E eu vexo abrir locales de un día para outro cunha facilidade asombrosa e cunhas cuestións pechadas a cal e canto para que nadie vexa quen está traballando ali. E iso é un problema para ti, como alcalde, é un problema para o Concello, pero é un problema para estes señores. Vale? E a min, políticamente, o que che pasa a ti, evidentemente non é o meu problema. Si como veciño non me gusta. Pero políticamente non é o meu. Pero para esta xente, sí. E che digo en serio, dadevos unha volta en certas cousas. Porque non hai unha... Eu mirei as licencias que hai aquí. E non se corresponden. Entonces, un pouquiño de rigor, porque non podemos facer o tema de que uns tuveran que facer todo e tal, e ser malos, claro, é que pedirlle, exigirlle a xente que cumpla normas é complicado. Vale, eso tendeso en conta, si queredes, como sempre. Eu xa non vai ser por falta de pedilo. E despois, outro día, o decíamos tamén, con isto remato, porque hai miles para decir, unha, botemos llamado o tema de Presigueiro, alcalde, senón é un problemón, botade llamán, fai algo, non sei o que, podes contar que nos axuda, se fai falta, pero non fagades, por un lado, non deixar que as asociacións, ou polo menos que a asociación que quería coller, ou a xente que o quería coller, porque a mellor é afín non é afín ao Partido Popular, poñerlle pegas e despois deixar todo a la buena de Dios. Entonces, poñedelle sentidiño, porque non creo que sea de recibo. E ademais, eso sí que é malo para ti, porque eres o presidente da fundación, e facerte cargo dunha historia na que non participan os veciños creo que non é bo. Entendes? E eu creo que aí o teño dito moitas veces, vas a ter o noso apoio. Xo digo sinceramente, xo tú veches, non o collechedes porque, bueno, vos pode o sectarismo. E despois, e non digo que vos pode a vos como goberno, ollo, e despois outra cousa, no tema, ahora que hai nova concelleira, xo dixen outro día, Brais xa pediu comisión, sei que vai haber, sei que o tema de tráfico está complicado porque tampouco temos xente. Nós vos dixemos que pedirades axuda ao mellor puntualmente neste caso, as forzas e corpos de seguridade do Estado, a Guardia Civil e demais. A mí non me consta, eu preguntei, se é así o retiro, non me consta ninguna petición por escrito. Nós, e cando falo de nós, xa sabes por quen o digo, nós estamos dispostos a axudar. Eu dixen, creo que fai un mes e medio ou dous. Nós, como goberno de España, estamos dispostos a axudar, se o queredes facer, e podemos axudar. Pero, dito isto, tendes 3 policías solo, vale, como tiñamos os demais, pero o mínimo é, levamos un ano, a ver se te enteras ti, porque eu en comisións creo que non me fan nin puñetero caso. Levamos un ano, cerca dun ano, pedindo que se poña a señal da entrada da plaza que proíbe estacionar e que proíbe e que dice que isto é unha zona peatonal. Xa houve xente que tuvo que vir aquí, estaba estacionada, chegaron aquí os guardias e dixen, mira, porque hai espabilados, mira que non hai señales. E leva un ano, César, eso é deixadez. Está aí o pau, antes ainda estaba o pau solo, ahora xa está así tirado. Entonces, home,
Non sei. Nacho, de todas formas, creo que na Rúa do Franco de Santiago tampouco hai ninguna señal e a xente non entra pa catedral en coche. Bueno, entendes o que quero dicir? A xente tamén ten unha cara que é descomunal. Sí, eso xa sabemos. Pero o que dice é certo. Pero non lle poñer fácil. Eu tiñas un vado permanente como os hai que non son municipales e che ven o espabilado de turno e che dice que la multa a ver como se la metes. Pois isto é así. Eu quero dicir, aínda que só sea por, e se non quitado o pago, vamos, é que se apostos a eso, non sei. É un pouco o que queremos reiterar, habría 100.000 para pedir, pero non é o caso nin polas horas nin por o debate. Pero, bueno, non sei se Luís tes. No, simplemente agradecer por parte dos vecinos da Foz a volta a casa do contenor de vídeo que chegou onte. E tamén que se haya arranxado aquel muro que está un pouco deteriorado na rampa de acceso á pasarela e a rápida intervención para eliminar aquela balsa de agua que se había formado estes días aí na rampa coa petición de limpiar os sumidoiros das beiras rúas da Foz, porque deben estar tascados de area, de restos forestales ou incluso de restos zoolóxicos que veñen por aí a veces quedan aí atascados. E unha petición ou pregunta de veciños de Sampaio que parece ser que as fontes non botan agua, que hai aí non sei que que ven de aí do monte, que está algo cortado. Que pasou aí? Moi ben, perfecto, entón já está aclarado. Sí, o mismo que pasa na Foz. Sí. Sí. Bueno, pois tomamos nota dos rogos e, sin máis, agradecéndolle a todos e a todos o seu traballo, levantamos a sesión.